Empezamos o pleno ordinario do mes de xullo de 2026. O primeiro de todo é a acta da sesión anterior, que temos dúas actas, unha sesión ordinaria do mes de xuño e unha extraordinaria. Primeiro votamos a ordinaria. Votos a favor da sesión ordinaria do mes de xuño. Votos en contra? Abstencións? Ao respecto das actas, falta o enlace que enviabades que funcionaba. Non sei se podedes reenvialo ou non sei que pasou este mes. Pois non sei que pasou. Falarei con informática para ver que o manden ben. Nas dúas actas ou só unha? Sí, as dúas videoactas. Que o que mandades non nos dou descargado. Vale, pois. E o outro sí. Ademais é moito máis rápido e moito máis áxil. Vale. Pois falo con informático para que resolva ese problema. Gracias. Sesión extraordinaria, votación, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Quedan aprobadas as dúas actas da sesión anterior. Seguimos co pleno, expediente 6.851/2026, procedimento xenérico de proposta de festivos locais. A proposta desta alcaldía sobre a aprobación por parte do pleno para os días festivos locais do ano 2027. De acordo co registro de entrada 2026 CRC 6.576 de 6 de xullo de 2025 da Consellería de Emprego, Comercio e Migración e co obxecto por parte deste Concello de elaborar a correspondente proposta de días festivos por ano 2027, mediante aprobación por parte do Pleno, esta alcaldía propón para a súa aprobación por parte do Pleno as seguintes festas locais para o ano 2027. O martes de Entroido, o día 9 de febreiro e o 17 de setembro, o día de San Cirao, que cae a venres. Non sei se tedes algunha, Sofía. No, a favor. Sí, nada. Sí, en principio nada. Pois eso, facemos a votación desta proposta da alcaldía para os festivos locais do ano 2027. Votos a favor. Aprobado por unanimidade deste pleno. Pasamos ao seguinte punto. Expediente 4.527/2023 de proposta de modificación de dedicacións exclusivas. Proposta da alcaldía pola que se modifican os cargos municipais que desenvolverán en réxime de dedicación exclusiva ou parcial e o establecemento das súas retribucións económicas. Traemos a pleno por parte desta alcaldía a modificación dos cargos municipais, das retribucións, debido a que lle deron ao alcalde, a Paco Fumega, o recoñecemento dunha pensión de incapacidade permanente absoluta. Unha vez que lle den este recoñecemento desta pensión de incapacidade, tomamos medidas neste Concello, Secretaría de Intervención e a Diputación, preguntar se era válido, porque houve moitas dúdas aquí no Pleno que diferentes grupos dicían que non podía ser. En todo momento, todas as informacións que temos, de xurídicas, tanto da Diputación como do Concello, hai unha pregunta feita ao INS tamén, pois deron que a Paco podía seguir facendo as súas labores de estar no Pleno e seguir sendo alcalde, sin problema ningún, como se fora unha persoa máis que está con a jubilación ou que está con unha pensión de incapacidade permanente absoluta. Por isto debemos a pleno o que é a dedicación exclusiva, quitarlle a dedicación exclusiva e que pase a formar parte dentro da Seguridade Social e cobrar esta pensión de incapacidade. Ten a palabra, Sofía.
Ben, grazas, alcalde, moi bo día a todos e a todas. A ver, con respecto ao expediente este, a proposta de alcaldía, bueno, o que se fai é presentar as dedicacións exclusivas que tiñan os concelleiros de Educación, Turismo, Igualdade e Medio Rural e Emerxencias, e elimínase a dedicación exclusiva do alcalde. Ahora que estabas facendo un resumo da situación, o informe que as xuntades da Diputación, obviamente un informe de parte, porque nos falta a petición do INS, pero non é para maior seguridade, sino que o informe nas conclusións di que a valoración última da compatibilidade da actividade co estado de incapacidade recoñecido corresponde ao INS. Non sei se vos chegou xa o informe, se temos máis noticias ou non, porque poderá iniciar actuacións de control ou revisión se aprecia que o desempeño efectivo do cargo resulta incompatible co grao de incapacidade permanente absoluta recoñecido. É dicir, que todavía as funcións non están detalladas, porque non sabemos, o alcalde do Carballiño, sexa quen sexa, non? Nestos momentos, a entidade do Concello tiña un alcalde con dedicación exclusiva, porque ten entidade suficiente para ter unha persona dedicada exclusivamente a atender o Concello e boa falta fai. En estes momentos pasamos a que non temos o alcalde con dedicación exclusiva, temos o alcalde en funcións que non ten dedicación nin exclusiva nin parcial, non está remunerada, obviamente. Entonces, si se pode seguir así, que a situación todavía sigue sin definir, non? É un pouco o que vexo no informe e na proposta que se fai, que mentres non chegue o informe do INS non se sabe que funcións pode desempeñar o alcalde ou non. Agardo as explicacións do turno do equipo de goberno. Gracias. Ten a palabra, Padre Común, Pache. Vale, moitas gracias. Bueno, eu creo que está desenfocando mal o tema. O problema non é se Paco pode seguir sendo alcalde ou Paco non pode seguir sendo alcalde. O problema é que desde o 25 de maio estamos a 30 de julio. Eu creo que é moi importante que os ciudadanos de Carballiño sepan isto. Eu fago unha pregunta á secretaria. Dígolle, desde que a Paco se lle declara como incapacidade permanente absoluta, Paco presidiu algún pleno? Non. Paco presidiu algunha xunta de goberno? Non. Paco firmou algún decreto? Non. Paco fixo algún acto administrativo como alcalde? Non. Eso é manifestamente ilegal. Porque Paco, desde que deixa a baixa e pasa a incapacidade permanente absoluta, é o alcalde. Il é o alcalde. Non dicimos que non ten que ser alcalde. Quen non ten que ser alcalde eres ti, Pepe. O que non ten que ser alcalde eres ti porque estás en fraude de lei. Porque o artículo 21 da Lei de Bases de Réxime Local, secretaria, di manifiestamente que impídese a delegación permanente de funcións no teniente alcalde. Aquí o fraude de lei é que, como vos firmachedes un acordo que incumplides, porque vos engañades hasta entre vos mesmos, usades a enfermedade de Paco para non darlle a alcaldía ao PP e ter de maneira ilegal a PP de alcalde. Hai unha sentencia do alcalde de Valladolid que fala do alcalde B e manifesta expresamente que ti non podes nin firmar este pleno nin firmar o que nos acabas de presentar, porque quen ten que firmar todo é o alcalde, que puntualmente pode delegar en un teniente alcalde porque saliu de viaxe, ou pode delegar por alguna cousa completa, pero xa lle explicaredes, porque anunciamos que se seguides así, non nos queda máis remedio que levarvos ao xulgado. Porque o problema non é que Paco sea alcalde nin non sea alcalde, o problema é que temos que saber quen dirixe este concello. Entón, xa lle explicará a secretaria, xa lle explicaredes vos, no xulgado, como hai unha sustitución e o alcalde que realmente é o alcalde de Carballiño nin preside plenos, nin preside xuntas de goberno, nin firma decretos, nin fai propostas. Entón, que alcalde é? Onde está o alcalde?
E ti vindes aquí convocando ti os plenos, presidindo a xunta de goberno, con carácter permanente. Estamos falando de que van alá máis de 2 meses. Nos que Paco, desde que recibe a súa incapacidade permanente absoluta, non fai un solo acto administrativo. Eso é unha vacante. Eso é que Paco, por a súa enfermedade, ojalá mellore mañá mismo, pero o que fai está ocupando irregularmente un cargo e fai unha delegación permanente na tenencia de alcaldía que incumple expresamente o artículo 21 da Lei de Baches de Réxime Local. Por lo tanto, nos pedímosvos a vos que teñades a valentía de tomar unha decisión. Si Paco é o alcalde, pois Paco é o alcalde e dirixe este concello. E se Paco non exerce de alcalde porque a súa saúde ou porque el non llo permite, convocades a vacante e arregladevos como porades. O que vos estades vos é escondendo detrás da enfermedade de Paco. Por qué? Porque os que vos dixeron que vos iban a dar a alcaldía non vos la dan. É porque esta xente do Partido Socialista, que xoga a dúas caras, está dicindo unha cousa por diante e outra cousa por detrás. Pero, bueno, ese é un problema que tendes vos. A ciudadanía de Carballiño sabe perfectamente. E o único que lle pido á secretaria é que sexa consciente de que isto é unha delegación permanente de tenencia de alcaldía sin un solo acto administrativo do alcalde e anuncio que todos os actos que desde o 25 de maio se celebraron con un teniente alcalde sustituindo ilegalmente ao alcalde desde que chegou, consideramos nós, e hai moita xurisprudencia, de que son actos de posible nulidade. Entón, é necesario que vayamos ao xulgado? É necesario que nos denunciemos? Non. É necesario que seades valiantes e digades dunha vez o que queredes facer. E non andar mentindo, Diego, e escondéndovos, pobre Paco. Non, se os que estades usando a Paco sodes vos. Se os que estades tendo a Paco donde non pode estar, sodes vos. Por qué? Porque non tendes os huevos de darlle alcaldía ao Partido Popular como lle prometestes. Esa é a realidade que ten este Concello. E eu quero que o sepan os ciudadanos. Por lo tanto, vos pedimos, por favor, por Paco, por a salud, por o Carballiño, oye, arreglade isto. E o que non tendes é que están incumplindo sistematicamente a lei. Insisto en que me refiero a datos concretos. Ningún solo acto administrativo do alcalde que ten que ser alcalde ou que ten que ser alcalde, que é Paco Fumega, ningún solo acto administrativo desde o día 25 de maio hasta o día 30 de julio. Ningún. E ti sustituindo ilegalmente como alcalde ve a unha función que non podes ter. Nada máis. Moitas gracias. Intenta respetar o tempo, por favor. Faime gracia, Pachi. Cambia de tono e de como lle vai ao tempo. Aquí, o pleno anterior, Paco non podía ser alcalde. Non podía ser alcalde, por eso son xurisprudencia que sacaban por aí. Era imposible que con unha incapacidade permanente absoluta fora alcalde. Era según... Eso non pode ser. Ora xa cambiou. Xa cambiou. Ora, antes encima nos levaba xulgado por eso, ora xa non. Ora vai nos levar ao xulgado porque pois cando queiras podes ir ao xulgado, cando queiras. Pero o que vemos é cada día venos cunha historia nova. Xurisprudencia que sacamos da chistera e decimos que, por favor, cando che toque podes falar. Xurisprudencia que sacamos da chistera e empezamos a decir que isto é todo ilegal. Antes era ilegal porque Paco non podía ter incapacidade. Ahora que pode ser alcalde e ter capacidade, ora son eu que está ilegal. Por favor, eu non son alcalde, son teniente alcalde. Mira, cando usted teña a palabra pode falar. O que non pode usted ter un poquinho de educación, a ver se pode falar no seu tempo, cando pode. Non aquí, non fai o que lle dá a gana, porque parece que en todos lados quere facer o que lle dá a gana, pero aquí intentamos que cada un teña un respeto polos demais, cousa que a usted falta moitas veces, porque pensa que pode facer o que dá a gana. Venga, sigue, que estás en tu turno. Siga. Cando queira parar, seguimos co pleno. Vemos que usted está por encima dos demais, está por encima do ben ou do mal, e pode facer o que dá a gana.
Pois non é así, non é así. É a lei para todos, é para vostede igual. É un decreto que regula os tempos, pois tamén é para usted. Non pode falar cando lle dé a gana. O que dicíamos. Como sempre, un engaño para os ciudadanos. O engaño usted que leva toda a vida metendo en medo a xente. Eso non pode ser. Entón, estamos intentando levar a Carballiño para diante. Cóstanos moito. Porque ustedes o que intentan é reventar todo, en todo momento. Gústalles reventar os plenos, reventar calquer cosa que podamos facer. Non lle gusta que arreglemos o parque, non lle gusta nada. É que é totalmente contrario ao vende do Carballiño. E ainda encima quere que a xente o vote. Eu sorprenderíame moito. O tempo dirá cada un, poñerá cada un o seu sitio e logo veremos o que é eso. Bueno, pois aquí o que traemos a pleno é o cambio do recoñecemento da pensión de capacidade permanente e o que non cobra o alcalde do Concello e pasa a cobrar a Seguridade Social. É o único que traemos e por eso traemos a votación. Moitas gracias e seguimos na seguinte. Bueno, vou ser moi rápido porque non vou participar desta feira. Aos cidadáns hai que explicar o que vimos facer hoxe aquí. O que vimos facer hoxe aquí é continuar cun trámite administrativo que unha vez que a Paco se lle concede incapacidade permanente absoluta, o seguinte paso é aprobar a modificación do réxime de dedicación dos cargos municipais, onde el cunha dedicación exclusiva se elimina esa dedicación tal como se insta dende Secretaría de Intervención e tamén incluso dende o propio informe que nos fai a Diputación, un informe detallado sobre a situación de Paco. Dito isto, dúas cousas. Unha, vostedes falan de que nós usamos a Paco. Os únicos que falan de Paco son vostedes. Pleno tras pleno, tras pleno, tras pleno, falando de Paco. Quen usa aquí a Paco? Espazo común. Dicir tamén que Paco, inda que sigue con probas, sigue nunha situación bastante delicada, todos confiamos en que se recupere pronto, inda esta semana, por exemplo, ten probas de oncoloxía e de cardioloxía, pero sigue traballando polo Carballiño, sigue traballando con este equipo e un máis, hai proxectos clave da vila nas que el é un partícipe importante, dende logo en ningún momento, incluso nos momentos incluso máis duros da enfermidade, os deixou de lado e sempre estivo atento para aportar, dende logo, como unha peza fundamental tamén deste proxecto que é o Carballiño e no que este equipo de goberno confía. Polo tanto, a cidadanía que este tranquila, que o Carballiño sigue funcionando, vemos como se siguen prestando servicios, vemos como seguimos medrando, vemos como seguimos producindo e vemos tamén como Paco sigue aportando. Desexamos unha pronta recuperación. Hoxe recordo de que é un paso máis debido á incapacidade laboral que ten Paco, que hai que tomar esta decisión que se elimina, a pesar de que xa non estaba cobrando, esas de dedicación exclusiva. E iso é o que se ven facer hoxe. Vostedes veñen a facer un ruido que nada ten que ver co que se está falando, co que ven neste punto, pero eu entendo de que vostedes lles gusta xogar a eso, a nós nos gusta traballar polo Carballiño. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra Sofía. Grazas. Bueno, con respecto á miña primeira intervención, as explicacións que deron pareceme escasas. Eu estou preguntando e a miña exposición e penso que o que nos interesa a todos e a veciñanza tamén é a situación política do Concello do Carballiño. Por suposto que penso que ninguén dos que estamos aquí lle desexa nada malo a Paco, todo o contrario, desexamos, polo menos eu, que estuvera aí sentado, que presidira o pleno e que estuvera perfectamente. Entón, eu, sinceramente, hai determinados comentarios que, bueno, sobraban, señor Fernández, porque nadie está ofendendo o señor Fumega, nin lle está desexando mal. Entón, bueno, céntrome na miña parte e, mire, o informe da Deputación di o seguinte, e voulle ler textualmente.
A solución máis segura desde o punto de vista xurídico consiste en que, antes de adoptar ou executar definitivamente unha decisión municipal que permita o exercicio efectivo do cargo sen dedicación, o interesado solicite ao INS un pronunciamento específico sobre a compatibilidade da súa situación concreta coa pensión recoñecida. Esa consulta debería describir con precisión o réximen pretendido, pois a ausencia de dedicación exclusiva ou parcial, a ausencia de alta na Seguridade Social, inexistencia de retribución fixa, eventual, percepción únicamente de asistencias ao alcance real e o alcance real das funcións que se van a desempeñar. Eu estou me limitando única e exclusivamente ao informe. Non sei, nadie falou do informe do INS e o pediron, porque a parte do interesado, a obriga do Concello é pedilo para saber que temos que facer cada quen e, sobre todo, o equipo de goberno. Despois xa o equipo de goberno repartirá as súas funcións e fará o que considere máis oportuno porque ten maioría absoluta e é o que leva feito durante este tempo. Pero, bueno, a situación penso que cambiou e penso que deberían dar explicacións claras e sin mezclar enfermidades nin nada polo medio. Simplemente estamos falando de cuestións políticas e de rigor, de seriedade e nada máis. E iso sí que polo ben do Carballiño. O resto, penso que pola parte do equipo de goberno sigue, bueno, enredando para ver se así desviamos a atención e non nos centramos no importante. Bueno, a ver se neste segundo turno concretan máis cal é a situación na que nos atopamos, a situación política na que nos atopamos. Gracias e nada máis. Gracias. Ten a palabra Pachi. Sí. Vamos a ver. Eu sei que estades nerviosos porque estades nunha situación absolutamente ilegal. Estades nunha situación na que vos sabedes, Pepe, ti sabes que eres un falso alcalde, non eres o alcalde. Porque hai unha cousa que é moi sencilla. Se ti, que tanto sabes, leeras o artículo 47, que é o que ve as funcións indelegables de régimen local, o artículo 21, que é o que tamén dice o que non se pode delegar, ti sabes que Paco non pode delegar en ti o que estás facendo. Sábelo. Pero como a vos dá igual e tendes a complicidade a alguén que está calado, vos seguides aí tirando para adiante. Pero sería normal, desde o día 25, que Paco volvera a tomar a alcaldía, que puntualmente delegaran ti porque ten que ir facer unha prova, despois sigue tal. O que non é legal é que de maneira continuada, desde o día 25 de maio, Paco, Diego, non montes películas nin historias túas, que xa te conocemos, sigue traballando. Non firmou un solo acto administrativo, Paco, desde o 25 de maio. Nin un. Nin xuntas de goberno, que por lei ten que presidir. Nin dirección de personal, que a ten que facer. Nin presidir plenos, que o ten que facer. Vos sabedes que non o está facendo. E vos o que facedes é unha cousa, que é convertir un aspecto puntual que contempla a lei, que é unha tenencia de alcaldía, nun asunto definitivo e permanente. Eso chamase desviación de poder. Desviación de poder é cando usa un aspecto que permite a lei para facer un completamente distinto. Por lo tanto, vos sabedes, estades poñendo en riesgo a Carballiño porque unha gran parte dos feitos que estades facendo poden ser nulos. Pero a vos damos igual, Pepe, tío, que queres ser alcalde. Alcalde A, alcalde B, alcalde falso, alcalde... Dache igual. Tío, que queres ser alcalde. E Paco sabe perfectamente, porque Paco sabe perfectamente, que, por certo, nós o que deseamos é que... A ver, nós o que deseamos é que este ben e que sea alcalde, que é o que ten que facer. E se está ben e pode ser alcalde, por bendito sea Dios. E se non está ben e non pode ser alcalde, ten que irse. Por que non se vai Paco? Non se vai porque sabe que se vai Paco, vos quedades sin alcaldía besta que tendes. Porque estes que andan todo o día con vos, bailando vos as aguas, non vos votan, hombre, non vos votan. Porque non vos poden votar porque teñen que presentar as eleccións. Entón andades aí xogando o gato e o ratón ca alcaldía. PP, PSOE, PSOE, PP, non sabemos quen é do PSOE, non sabemos quen é do PP, non sabemos quen é o alcalde, por certo, Pepe, que ti hasta ahora traballabas na Consellería de Medio Rural. Se traballas na de Medio Rural non sei que pintas aquí, e se estás aquí non sei que faz no Medio Rural, porque o que non pode ser é o Espírito Santo, que estás en Medio Rural e estás aquí. Por lo tanto, Pepe, ti mismo tens que reconocer que estás nunha situación anormal.
anormal. Por lo tanto, remato. Non vimos aquí a discutir un feito indiscutible. Home, pois se ten unha incapacidade absoluta, non pode cobrar a dedicación. Eso está claro, Diego. Pero o que estamos discutindo é política, que é o que ti estar facendo ti e os teus compañeiros, estades PP e PSOE engañando o pobo do Carballiño. Estades usurpando de maneira ilegal unha alcaldía, Pepe, que sabes que ti non eres o alcalde de Carballiño. O alcalde de Carballiño en este momento é Paco Fumega, que abandonou a súa posición fai 2 meses e non volveu por aquí. Esa é a realidade. Gracias. Gracias a ti. Eu xa sei que non son alcalde. A ver, non fai falta que me digas ti, Dome conta perfectamente. Aquí o único que quere ser alcalde por decima de todo eres ti. Entendes? Por favor, isto non é o meu turno, déxame falar. É o que digo, o único que quere ser alcalde aquí, por encima de todo o que caiga, eres ti. É o que andas buscando por todos os lados. E sabe todo o mundo que ti antes de retirarte queres chegar a... Non sei por qué, non sei a donde, porque é unha cousa que non... Non sei, nin quero sabelo. Nin quero sabelo. A ver, o informe do INS, Sofía, solicitouse. Tanto por Paco como polo Concello. Está solicitado. Non, por Concello, perdón, por Paco, pediu uno. Está solicitado no momento que chegue ese informe e farase público. Entendes? Meterémolo no... Entendín que o Concello non. Non, porque ten que pedirlo a persona. En principio, que lle respondan a él en o momento... Pediu no Paco. Está pedido por Paco. Nas conclusións que ven o reconhecimento do INS dunha pensión de incapacidade permanente absoluta para todo o traballo non determina por si só de forma automática a perda de condición de alcalde nin a vacante da alcaldía por tratarse dun acto propio de ámbito prestacional da Seguridade Social. Por eso, que en todo momento queda claro o que solicitamos, eu leíno, e queda claro, e dice que pide a INS o informe para crear máis seguridade. Pero en todo o que preguntamos non había nada de irregular, tantas Por favor, xa falou bastante. Oxe ves con ganas de falar, Oxe, tes o día ambulante. Isto, que non tes a palabra. Xa, hai que esperar a que... Queda claro que en todo momento eu non son o alcalde de Carballiño, ahora mesmo estou en funcións. Nadie lle dice o contrario. O alcalde Paco Fumega e nada cambiou en todo momento. Estou aquí polo ben do Carballiño para intentar mellorar as cousas. Sí, porque xente con usted o que podemos facer é cerrar o Concello e irnos todos. Esperemos que non cheguen, porque é a miña idea. Non, eu medo ningún. Medo non te teño. Por ahora, poucas cousas. E o que lle dicía, en todo momento queda reconocido por este informe, por diferentes informes que pedimos á Secretaría de Intervención, que está totalmente legal a cousa. O que pasa que a vostedes lles interesa, pois, darlle as voltas a antes jurisprudencia que non podía ser, ahora outra vez, pois, eu invitos a que, se ven que está tan mala cousa, vayan ao xulgado e presenten sin problema ningún. E aí verase quen ten a razón de verdad. É moi bonito falar, e logo ao final non hai... Cando queiran, xa saben. Bueno, moitas gracias. Por unha cousa que é totalmente banal, que é quitar unha dedicación exclusiva, montemos este circo, por favor. Circo, digo. Bueno, vamos a ver. Din vostedes que nos poñemos nerviosos, pero se vostedes non queren escoitar non deixan falar. Están todo o tempo, cada vez que falamos nós, falan vostedes. Eu non sei quen está nervioso aquí, se vostedes ou nós. Non ve como sigue? Despois tamén falan de que monto películas. Eu digo que Paco sigue traballando aquí e sigue ao pé de proxectos clave. Despois, vostede incluso se permite o luxo de afirmar, sin ter nin idea, de que vostede sigue, hai que ter educación. Eu creo, pois é a respetar. Aquí os veciños queren escoitar. Mire,
están aquí todos os meus compañeiros para dicir e afirmar se Paco sigue aportando e participando na vida política ou non. Bueno, eu estou mentindo porque que minte vostede sábeo. Bueno, vostede... Perdón, vamos a empezar de novo. Por favor, respeten os tempos. Non quero que aquí cada un fale cando lle dá a gana. Estamos nun sitio de debate. Cada un ten un tempo para falar, pode decir o que queira. Bueno, primero o procedimiento. Estamos nun pleno. Estamos para que cada un respete os seus tempos, non para que usted fale cando lle dá a gana. Ten un apercibimiento. Si quere que, ao mellor quere que, ao final, salir de aquí dicindo eu non me deixan falar e todo eso. Por favor, respete os tempos e respete a situación dos demais. Usted, cando falou usted, nadie lle dixo absolutamente nada. Pois respete os demais, por favor. Bueno, por nada, simplemente dicía eso, que quen está nerviosos vese ben, que pleno tras pleno vemos como se busca sempre, pois, que non deixar falar, a confrontación constante, dividir a xente, eso está moi ben, pero, como digo, as cousas neste Concello siguen funcionando e eu lle traslado á ciudadanía o que dicía antes, con claridade, ademais, que Francisco Fumega sigue con probas, sigue nunha situación delicada, pero sigue participando na vida política deste Concello. Hai proxectos clave que son importantísimos en los que forma parte, e aquí o grupo dos 11 concelleros que conformamos o grupo de goberno, pois, dende logo, pois, seguimos a traballar polo Carballiño e, dende logo, non nos paramos, a pesar de que haxa grupos que queren poñer pedras no camiño con constantes situacións de acoso, de insulto, persecución. Nos dá igual, nos seguimos traballando e canto máis o intenten, máis fortes somos, xa yo adianto. Dicirlle a Sofía que aquí ninguén dixo que alguén comentara nin insinuara que lle desexara mal a Paco, que só faltaría eso, e que, ademais, tal como dixo Pepe, que xa se informou desto hai un mes, de que se había feito a solicitude ao INS por parte de Paco para que o INS informara sobre a súa situación. O que está claro ata agora sobre a súa situación son os informes técnicos desta casa, e, sobre todo, tamén ese informe que se pidiu á Diputación, que está na súa man, que di que perfectamente é compatible a situación. Por lo tanto, recordar que o punto que hoxe traemos é que Paco deixa de ter esa dedicación exclusiva, Paco de forma oficial deixa de cobrar, a pesar de que xa hai unhos meses que xa non estaba percibindo as retribucións por parte do Concello de Carballiño, senón xa por parte do Estado. Nada máis, moitas gracias. Vale, votamos este expediente, esta proposta. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Creo que non hai. Queda aprobado o expediente de modificación de dedicación exclusiva. Pasamos ao seguinte punto, que é expediente 7.349-2026, moción non adscrito para a instalación dun centro de atención e información da Seguridade Social, CAIS, no Carballiño. Ten a palabra Sofía. Grazas. Ben, bueno, esta iniciativa, que ven unha vez máis a pleno, é unha demanda histórica da veciñanza do Carballiño e da súa comarca, porque, bueno, actualmente seguimos agardando a implantación dunha oficina da Seguridade Social e, polo de agora, nada sabemos desa implantación, que se vai a facer, que se fixo cos acordos plenarios adoptados anteriormente, e entón, bueno, pois a situación da veciñanza do Carballiño é que calquer veciño ou veciña que precise realizar un trámite relacionado ca Seguridade Social, pois ben sexa solicitar unha pensión de xubilación, unha axuda, unha incapacidade, unha prestación por nacemento ou cuidado de fillos, un ingreso mínimo vital, unha tarxeta sanitaria europea, que necesite presentar unha documentación, solicitar certificados, información, asesoramento, resolver dúbidas. Que ten que facer un veciño ou veciña do noso concello ou da comarca? Pois tense que desplazar
a outros concellos que sí dispoñen deste servicio. Concellos como pode ser Ribadavia, Celanova, Xinzo, Verín, O Barco e Ourense, non? Entón, por que todos estes concellos poden ter unha oficina de atención aos seus veciños e veciñas, pois facilitándolle o seu día a día a todas esas persoas pois que precisan ese servizo, e o noso concello, que ademais é cabeceira de comarca, non ofrece ese servicio. Pois resulta bastante difícil entender que eses outros concellos de entidade incluso menor, algúns deles, ou igual a do Concello do Carballiño, pois presten ese servicio. Eu penso que non é algo moi complicado de conseguir, simplemente que hai que ter vontade política, e entonces, dese xeito, sería un servicio máis e non un servicio menos, porque parece que levamos unha deriva que cada vez pois suprimimos máis servicios no Concello do Carballiño. E non só temos que pensar en aqueles que teñen pois habilidades, que teñen medios para tramitar todo telematicamente. Temos que tamén pensar en persoas que precisan acudir presencialmente ás oficinas. Temos que pensar en persoas que o mellor non teñen medios para desplazarse, porque imaginádevos, a oficina máis cercana ao Concello do Carballiño é Ribadavia. A min gustaríame saber que medios de transporte público temos para ir a Ribadavia cando que iramos, pero, bueno, o mellor dis tú, bueno, a de Ribadavia está aí cerca, pero tú necesitas o mellor un trámite urxente e resulta que como tes que pedir cita non podes, entonces xa te tes que desplazar a Ourense, que todavía ten máis citas, ou a Celanova. Entón, eu penso que con un espacio e un personal arranxábase o problema e a nosa veciñanza pois melloraba a súa calidade de vida, porque realmente, bueno, que tú acabes de ter un neno e teñas que desplazarte non sabes a donde, pois non é doado. Que ti teñas mobilidade reducida e que non poidas no teu concello tramitar todos eses trámites, pois é bastante incomprensible, non? Entón, nada, eu pido pois o apoio de todos para que entre todos sexamos capaces de conseguir este servicio para a veciñanza do Carballiño, que estou convencida que melloraría moito o día a día, nada máis. Gracias. Ten a palabra Espacio Común, non sei que vai defender. Fran, gracias. Ahora sí. Pois moi bo día. Entrando xa na moción, un pouco vou ocupar do meu tempo, porque a verdade é que quen se pode opor a esta petición, eu creo coido que ninguén. O que busca é facilitarlle trámites e mellorar, en resume, ao final, a vida da veciñanza do Carballiño. Entón, xa digo, estando a favor, xa expuxo a Duxo Sofía as motivacións e as ventaxas. Eu que sí quero saber é que, como isto, se non me equivoco, xa debe haber máis ou menos uns 10 anos que se trouxo aquí, hai unhos anos volveuse outra vez con algo, se non coa mesma petición, con algo semellante. Eu quero saber se, e é unha pregunta moi sinxela, se por parte do grupo de goberno, do actual e dos anteriores, se fixo algo con respecto a esta petición. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra Lorena por parte do Partido Popular. Hola, sí, moitas gracias. Ben, bons días a todos, a todas. Ben, estou de acordo con moitas cousas que decides, sobre todo en que o Carballiño merece ter un centro de atención e información da Seguridade Social. Tamén estou de acordo en que todos os que estamos aquí sentados gustaríanos que os nosos veciñas e mesmo nós tiveramos un cais na nosa vila, non ter que desplazarnos tanto a Ourense como a Ribadavia para facer calquer trámite. Neso creo que todos estamos de acordo. Pero unha cousa é querer os mellores servicios para a nosa vila e outra diferente confundir a veciñanza sobre quen ten a responsabilidade e quen ten as competencias.
Tanto a apertura, mantemento e incluso peche dos centros de atención e información da Seguridade Social depende única e exclusivamente do Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións, é dicir, do Goberno Central en Madrid. Non depende deste Concello, nós non temos nin a competencia legal, nin o persoal, nin sequera un orzamento para abrir unha oficina da Seguridade Social. O máis curioso é que este pleno xa se pronunciou a favor desta solicitude, xa se aprobou esta petición por unanimidade e, no seu momento, polo tanto, repetir esta mesma moción unha e outra vez contra este goberno local non vai facer que o Ministerio abra mañá unha oficina. Sabemos que o Ministerio mantén unha política de centralización e digitalización de servizos e quen está atendendo os veciños e veciñas do Carballiño que teñen dificultades cos trámites telemáticos son os servicios sociais e o persoal deste Concello. Somos nós que, sen ter a competencia nin os recursos do Estado, tramitamos o ingreso mínimo vital, a lei de dependencia, os bonos sociais, axudas por fillo a cargo, a tarxeta sanitaria europea e outras prestacións, inda que, por desgracia, inda hai trámites que obrigan aos nosos veciños e veciñas a desplazarse a unha oficina da Seguridade Social. Cando Carballiño comezou a reclamar a apertura dun CAIS, topouse con que a estrategia do Goberno Central había cambiado. Nos últimos 20 anos, a Seguridade Social non abriu novas oficinas territoriais en toda España. Hai unha falta de persoal, hai un proceso de digitalización evidente e a tendencia do Ministerio é a de concentrar servicios na capital e mesmo pechar ou reducir horarios en oficinas xa existentes, como pasou noutros CAIS de poboacións máis pequenas. Ribadavia ten un CAIS porque se instalou nunha etapa de expansión da Seguridade Social que estaba baseada nos partidos xudiciais históricos. O Carballiño non ten CAIS porque o Ministerio non contempla actualmente a ampliación da súa rede física de oficinas, senón a optimización das xa existentes e a digitalización dos trámites. Por esta razón, aínda que a Corporación Municipal do Carballiño aprobou varias mocións para solicitar este servicio, como xa dixen antes, a apertura, peche ou mantemento dun CAIS depende exclusivamente do Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións. Estamos convencidos que unha demanda xusta é necesaria por ser a segunda vila de Ourense e por iso continuaremos defendéndoa ante as administracións competentes hasta conseguir que sexa unha realidade porque Carballiño merece ter este servicio. O Concello xa instou e, por suposto, volveremos a instar o Ministerio a crear unha oficina no Carballiño ou, senón, a habilitar puntos de atención presencial para evitar estes desplazamentos. Pero, lamentablemente, votar a favor dunha moción non é garantía de que o Ministerio vai abrir esa oficina se os seus criterios non o consideran oportuno. Nesta primeira intervención, nada máis. Ben, nada, non vou repetir o que dixo Sofía. Obviamente estamos totalmente de acordo. Esa motivación para realizar esta solicitude se ven repetindo no tempo. Hai 3 anos que veo esta moción, debe haber tamén outros tantos para atrás que tamén veo. E quero recordar tamén a situación que pasou no 2009, onde daquela tanto a Xunta de Galicia como o Concello como o Ministerio xa habían chegado a un acordo realmente para que se levara a cabo a oficina de atención e información da Seguridade Social no Carballiño. Despois houve un cambio de goberno, despois se paralizou todo e ata o día de hoxe pois non parece que houbera ningún tipo de avance nesa situación, co cal, pois efectivamente, como di Lorena, é certo de que a Administración está apostando pola digitalización e, sobre todo, pois a centralización, pero eso non quita con que nós sigamos reivindicando para Carballiño este espazo. Eu recordo tamén incluso pois algunha reunión en subdelegación para poder tratalo, como tamén pois se traballou e se tamén se seguirá traballando tamén para lograr unha oficina de documentación da Policía Nacional para o Carballiño, porque tamén consideramos que polo volume de traballo que podría ter, pois tamén sería unha boa iniciativa para a nosa vila. En todo caso, nós estamos de acordo en apoiar esta moción, todo o que sexa para o Carballiño, como digo, é unha moción que se ven reiterando no tempo e que agardamos que, ou desexamos que sexa unha realidade, inda que é certo que o vemos con certa complexidade. En todo caso, como digo, nós vamos a apoiala e vamos a traballar dende o noso espazo tamén para que poda ser unha realidade sabendo a dificultade na que nos movemos. Nada máis nesta intervención, a primeira intervención, e moitas gracias. Gracias. Ten a palabra, Sofía.
Ben, bueno, o primeiro agradecer a vontade de todos para traballar por conseguir esa oficina de atención e información para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, eso por suposto, pero eu quería matizar un par de frases da portavoz do Partido Popular. Dixo que non se podía confundir a veciñanza. Obviamente, o primeiro dos acordos é instar o Ministerio. Claro que sabemos que depende do Ministerio. E eu, sinceramente, aquí non veño buscar nin culpables, nin moito menos, porque esta demanda, empecé a miña intervención dicindo que era unha demanda histórica da veciñanza do Carballiño, pasaron polo Goberno Central todos os partidos que gobernan, os do PP, os do PSOE, cos apoios dos partidos muleta, co que vos queirades, pero eu o que me quedo é que no Carballiño todavía non temos ese servicio. E o que pido é que entre todos o solicitemos, independientemente quen goberne en Madrid, independientemente quen goberne na Xunta. É un servicio para a veciñanza do Carballiño e sí, claro que camiñamos cara a unha centralización, camiñamos cara a unha digitalización, pero como decía anteriormente, non nos podemos conformar con eso porque temos moita veciñanza do rural que non ten acceso ás tramitacións telemáticas, hai moitas tramitacións que son moi farragosas e, como ben decía Lorena na súa intervención, o Concello está asumindo unha serie de competencias por prestarlle servicios aos veciños que non veñen acompañadas de financiación e que o único que fan é colapsar os nosos servicios que deberían funcionar moito mellor e temos outros que xa casi nos afogan como é o SAF e outros moitos, non? Entón, penso que, bueno, un acordo tomado por unanimidade e facéndolle seguimento, evidentemente, sempre vai a ser sempre vai a ter moita máis forza e vai a ser moito máis beneficioso que si tratamos de buscar culpables para sacar rédito político, si a culpa é de Mariano Rajoy, si a culpa é de Pedro Sánchez, si a culpa é dos que apoian a Pedro Sánchez. Mellor, centrémonos no noso Concello, centrémonos no servicio e o que queremos para a nosa veciñanza e a ver se somos capaces de acadar este servicio que eu penso que van a estar moi agradecidos todos os veciños e veciñas. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Ten a palabra... perdón, Fran. Moi ben, bueno, pois... máis alá de palabras, reunións que se falou, señora secretaria, en vista de que non me contestaron, eu quero saber se hai algún documento, algunha petición, algún escrito formal no Concello dirixíndose á Seguridade Social, para solicitar... Perdón? Bueno, pero eu pregunto a ti despois se che mandan contestar ou non é outra cousa, pero a miña pregunta é se consta algo, algunha petición ou algún documento referido a esta petición ao Ministerio. Una moción, sí, pero petición, quiero decir. Vale, ¿y la respuesta? Muy bien. Pues si ha llegado un número registrado. Bueno, pues entonces quedámonos con que hai un escrito, algo é algo, máis alá de reunións e de todo, porque despois, eu que sei, este certo, señora concelleira, que a digitalización está presente en todo. É certo que a Seguridade Social traballa con unidades funcionais, é certo que están as UGENs e está todo eso. Pero eso non impide que os servicios se acerquen á cidadanía, sobre todo pensando na xente máis maior, que é na que solicita determinadas prestacións, na xente que ten que solicitar un NUS, en fin, todo eso. E despois tamén, home, darlle as gracias por aclararme a min e a toda a cidadanía que nos este escoitando que a Seguridade Social non depende do Concello, que non é este Concello o que paga as pensións. Eu creo que ninguén o sabía, porque nesa maniobra de confundir, vostede hasta non se fixou nos verbos da moción, porque no primeiro punto é instar, no segundo é colaborar, e no terceiro é dar traslado. En ningún sitio da moción lín eu que o Concello puxese en funcionamento esa oficina, que non ten competencias e non lle corresponde. Pero bueno, xa digo, doulle as gracias porque creo que ninguén o sabía. Ahora sí xa nos queda a todos claro.
E polo demais, bueno, falamos todos aquí, e sobre todo o grupo de goberno, que el quere mellorar as condicións de Carballiño, das xentes, que o intenta continuamente, que, bueno, en fin, palabras, parole. Eu simplemente termino cunha cousa. Moito falar e pouco facer. Fagan algo nesto. Quédame 24, 25 segundos. Fagan algo nesto e móvanse. Inténteno. Moitas gracias. Bueno, e Sofía, o noso apoio a túa proposta. Gracias. Gracias. Ten a palabra Lorena. Ben, reiterarme na miña primeira intervención, decir que isto non é unha cuestión de siglas nin de intereses partidistas. Isto é un obxectivo común que de momento non foi posible, pero, bueno, hai veces que as cousas non se dan, pero seguiremos insistindo e traballando. Volvo a repetir que sabemos que é unha demanda xusta, repetir que é unha demanda necesaria e que continuaremos defendéndoa onde sexa necesario. O Partido Popular, por suposto, que vai a votar a favor desta moción, a favor de instar o Ministerio para que atenda a nosa petición. Non debemos olvidar que a responsabilidade do Goberno Central, que a exigencia debe ir ao Goberno Central, e que este Goberno Municipal seguirá facendo a súa parte, que é traballar polos nosos veciños. Moitas gracias e moi bo día. Gracias. Ten a palabra Diego. Sí, nada, rapidamente, simplemente pois para a tranquilidade da xente, o Concello de Carballiño sempre, cada vez que hai unha moción e se insta, pois manda ao organismo correspondente, o que se insta, pois o acordo plenario para que teña constancia do que se aproba e, sobre todo, máis, cando é por unanimidade, pois tamén sempre pois se intenta que co propio organismo intentar negociar. É certo que, respecto ao tema do INS, nos últimos anos, sempre houve unha resposta rotunda, non, por parte da Administración Xeral, pero quero recordar que no 2009, sendo alcalde Carlos Montes, pois incluso por parte da propia Seguridade Social, pois se confirmou de que había disponibilidade, incluso pois tamén se están facendo as xestións para buscar o propio edificio, non? Despois, isto, pois como dixen antes, pois non seguiu adiante por un cambio de goberno, porque tamén se cambiou a estrategia, o que fora, e o Carballiño, a realidade é que está sin centro de atención e información. Eu quero tamén facer fincapé que nós apoiamos isto, tamén conscientes de que é importante respecto ao centro de atención e información é a parte da atención, porque realmente esa atención persoal nesas dúbidas e, sobre todo, sabemos que sempre é moi farragoso os temas da seguridade social, co cal facilitaría moito o día a día da xente ese acercamento da Administración. Dito isto, vamos a apoiar esta moción, unha vez máis, pero tamén conscientes da complexidade que nestes momentos se leven a cabo novos servizos do centro do CAIS, tanto no Carballiño como noutras vilas de España. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Para cerrar, Sofía, si quere, ten un minuto. Ben, reiterar o agradecemento de todos e, bueno, eu comprométome a que a partir de agora, nos vindeiros plenos, no turno de rogos e preguntas, comprométome a preguntar, para presionar un pouco como vai ese seguimento para ver se así, bueno, podemos acadalo canto antes. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Votación desta moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción expediente 7340-2026, moción de espacio común para que o Goberno non estrague a festa do pulpo. Ten a palabra Adolfo. Ben, moi bo día a todos e a todas. Bueno, pois estamos aquí porque toca falar dun dos eventos, ou o evento máis importante do Carballiño durante o ano, non? Un evento co que todos nos sentimos significados, do que todos temos moitas lembranzas, do que cada un, segundo a súa idade e o seu contexto, pudo disfrutar, pudo pois eso, deixarse levar un pouquiño por esa magnífica festa. E atopámonos aquí falando desto porque non nos gusta a moitos veciños do Carballiño a deriva que leva a festa do pulpo estes últimos anos.
non nos gusta algunhas decisións que se están tomando con respecto á súa organización, non nos gusta que, ao noso entender, se este baleirando de contido o parque, non nos gusta que as cousas que piden cambios, como a ubicación do prato do pulpo, non se lle apliquen ou non se intenten buscar cousas novas, e, sen embargo, que supoño que é no que máis centraremos o debate, porque hai un núcleo moi importante de veciños do Carballiño, os máis novos concretamente, que sí que están preocupados e que non comparten a decisión que tomou o goberno, si se traslade esa festa da rapazada, esa festa da xente nova do Carballiño, e de fora do Carballiño, porque son moitos centos os que veñen expresamente e que para eles é o día máis especial do ano. Lévase falado moito nos medios, lévase falado moito aquí e alá de por que se toma esta decisión. Nós temos claro que, ao noso entender, é unha decisión puramente política. É dicir, é unha decisión que se toma porque PP e PSOE e algúns dos seus representantes deciden que iso é o millor. Para contentar a quen? Non o sabemos. Dende logo, rapaces, non. Dende logo, a moita xente que disfruta da festa do pulpo, que lle gusta ver que haxe ambiente, que no parque haxe xente, non. Sobre todo, non se consensúa con ninguén. Isto é un pouco aquelo que falamos moitas veces de todo para el pueblo, pero sin el pueblo, non? Como yo digo que isto é lo mejor, vosotros os calláis, e os que pensen diferente que a nós, pois ou son bobos ou están manipulados. E iso é unha maneira moi rancia de entender a democracia, moi pouco axeitada. Ben, imos falar do famoso informe da policía, que tuvemos acceso por fin fai uns días, que é moi oportuno, non? E mira que non hai cousas que a policía debería informar porque son urxentes, non? Hai un perigo evidente no entorno da Alameda co tráfico, hai unha situación de descontrol nalgúns momentos en certas zonas por a ubicación das terrazas, hai un montón de problemas, incluso os problemas internos que ten a propia policía, onde vemos que se están pagando mes tras mes cantidades inxentes en horas extras por culpa das baixas e dos problemas organizativos. Pero, bueno, faise un informe específico moi oportuno desta cuestión, da festa dos rapaces ali, cando existe un plan de autoprotección do pulpo que o abrangue todo, que se fai dende fai anos e que se actualiza todos os anos. Pero é que lendo o informe da policía, que estou seguro que se fai coa mellor das intencións e que se fai pensando en resolver un problema, créanse outros moitos, porque se escoitamos ou lemos atentamente todo o que di este informe, parte dos problemas é que esta festa se fai nunha zona boscosa do parque, é que está delimitada por costas agrestes de difícil acceso, é que a configuración do terreo limita o control de accesos. Claro, é que dificulta o control de acceso, é que non se dá feito, se houbera unha incidencia, unha evacuación por culpa da morfoloxía do terreo. Non, é que hai un risco pola concentración masiva de público, é que hai introducción incontrolada de bebidas alcohólicas, é que hai acumulación de residuos en bases de vidro, pero é que o risco de incendio dase porque hai instalacións eléctricas temporais, porque hai acumulación de residuos, porque hai unha elevada densidade de público. Todo o parque. Isto, se vostedes queren o aplicar, e o informe da policía di que é para esa zona concreta, pero que todo isto dase en todo o parque, en toda a festa do pulpo. Entón, se en rigor aplicamos o informe da policía, hai que suspender a festa do pulpo. E agora vamos a outra cuestión. A pregunta é, por que se fai un informe no que se explica que esta circunstancia, que esta zona non é a máis axeitada, o cal se pode discutir e podemos estar de acordo se hai zonas mellores ou peores no parque. Nós non decimos que esta sexa a mellor con diferencia. Agora, por que non hai un informe que diga que as Barcias sí o é? É dicir, temos un informe que nos diga onde non vai ser, pero non temos un informe que diga que é seguro onde vai ser. Non temos un informe que diga que non vai a ser un problema se fai calor, como se vai resolver o problema do río, como se van a resolver outros problemas que se poden presentar. Bueno, os argumentos que se deron hasta agora foron todos que, bueno, como eso, que somos todos un pouquiño lelos e que non nos enteramos, e incluso se esgrimiu como un elemento o respecto medioambiental. Bueno, quería falar eu de respecto medioambiental vendo o pechamento que se está facendo para o Parque Canino, que é unha boa idea que levamos anos pedindo, pero seguro que a ninguén se lle ocurriu que para respetar o entorno do parque había que facelo de madeira, había que facelo xeitoso, e non poñer pés de cemento e encher o parque de vallas metálicas. Pero, bueno, supoño que son cousas que xa se irán vendo, xa cada un irá explicando por que as fai así. Entonces, como digo, faltan moitas explicacións, falta consensuar. Agora, podemos entrar, que me dá tempo, no procedimento, porque que se preocupen deso e que non se preocupen do procedimento é un escándalo. É dicir, en que mundo se fai de... A ver, fai 20 anos ou 25 igual tiña sentido facer un sorteo dos minibares.
Pero hoxe en día, en que momento da lei de procedimento administrativo, porque os técnicos tamén neste Concello non sei a que están, sinceramente. Eu cada vez estou máis sorprendido co traballo dos técnicos. É dicir, como se pode decir que se adxudica a ocupación de solo público para un beneficio a unhas empresas, chamase, fais un sorteo, ademais, o caos absoluto. Primeiro saca un bando que asina o Concelleiro de Turismo. Os bandos os pode asinar o alcalde, que eu saiba, se non estou equivocado. Pero como neste goberno xa todos sodes alcaldes, unha semana unha semana outro, xa non se sabe, pois non sorprende. Pero despois, a partir de aí, é dicir, hai un decreto posterior que anula ese bando e dice que van ser as empresas as que poñan carpas, está nun decreto. É a primeira vez que vexo como se vai montar o dispositivo. Vanse poñer carpas por parte das empresas, van poñer, remato xa, seguridade privada, iluminación, un grupo electróxeno, ou sexa, que van a poñer sistemas eléctricos nunha zona do parque, etc. etc. Entón, como digo, aquí dentro do principio que faltan son moitas explicacións e, sobre todo, falta pensar se a ubicación original é mala, pensar se a que vostedes decidiron, porque lles pareceu a vostedes que sí, é boa. Iso é o que nos falta por saber. Gracias. Ante esta medida, que hai dos informes da Policía de Bombeiros, decidimos que viñan a explicar a Policía de Bombeiros, o jefe da Policía, o jefe dos Bombeiros de Carballiño, a explicar os informes. Si poden subir aquí... Perdona, como funciona isto, secretaria? O sea, traen a alguén de fora para que fale no pleno. De alguén de fora non, son... No, alguén de fora, sí. Este pleno somos os concelleiros. Somos os concelleiros. Entón, eu quero saber... quero saber cal é o mecanismo para que en un pleno participe xente que non é concelleiro. A ver, quero... Hasta onde eu sei, nun pleno participan os concelleiros. Hasta onde eu sei. Si poden, ao final do pleno, por dar alguna explicación ou tal, pero no acto administrativo do pleno, poden participar xente que non é concelleiro. Pregunto. Puede pedirle a los técnicos que participen para explicar algún expediente, pero no puede participar en el pleno. Puede pedir que un técnico... Pueden participar en el pleno y constan en lata la participación de ellos en el pleno y todo, ¿sí? No, yo pregunto eso. Está ben sabelo, está ben sabelo. Está bien saberlo. Está ben sabelo, Está bien saberlo. Entonces me parece perfecto. Xa ten vido o interventor tamén. Bueno, claro. O interventor debería formar parte do pleno. Que consten en el acta las intervenciones de los informes de bomberos y de policía, ¿me entiendes? Sí. Bueno, unha cuestión, porque como isto non o comentaste, se non dixeste, supoño que poderemos facerlles preguntas. De entrada, o xefe de policía, si é técnico do Concello, é traballador do Concello, non temos ningún problema en que interveña Daniel, que é o xefe de bomberos, pero non é traballador do Concello, nin é técnico do Concello. Pero, bueno, Bueno, sí, e ten máis cargos. E ten máis cargos tamén. Tamén ten máis cargos. No. Non teño ningún problema en escoitalo. Realmente é algo que debestes comentar en comisión. Mirade. Sí. No es para... Perdón. Eso no está en el orden del día. Perdón. No está en el orden del día ni en comisión. A postura do Partido Socialista, que nos interesa coñecer a opinión dos técnicos que realizaron o traballo por transparencia cara á sociedade, é que eles non veñan aquí a... Pero a partir de agora, Diego, cada vez que haxa un informe técnico, vai ter que estar aquí o técnico correspondente para explicarlo. A vostedes non lles interesa a partir de... No. fale. Absolutamente. No, xa dixemos que non hai problema, que lle faremos preguntas, porque ao millor non contestan, porque eu quero que me expliquen das Barcias, porque... Non. Alcalde, por unha cuestión de orden. Primeiro, perdona, vamos manter o orden porque isto non se pode ir de madre. Vamos a ver, primeiro lugar, vale, isto tiñase que haber comentado en comisión. Para eso temos comisións informativas previas, porque teríamos feito consultas, máis alá dos informes. Nos preparamos o pleno en función dos informes que vos... Vale, pois mira, non van a dicir nada. Non, ningún problema. Que interveñan, ningún problema. Ningún problema. No, si non queren que eso, non hai ningún problema. Non estou dicindo eso. Los informes técnicos, la administración los pone por escrito y los adjunta al pleno. Traer un informe técnico a pleno, sin pasarlo por comisión y sin darle la oportunidad a la oposición de saber de qué va esto, no considero yo que sea un procedimiento habitual.
Eu nunca o vin nos anos que levo. Mira que leva habido polémicas, Pero bueno, Os dale, informes dale. teñenos, desde o Dálelle. principio teñen os informes. Non, pero A Pepe, comisión foron os Pepe, informes. perfecto. O Se non queredes que... Pepe, déxame si rematar, tedes sí. algún problema Eu, que explique os seus informes, Vámonos dígolle que non... vámonos escoitar. Vamos, lóxicamente, porque isto xa rompe a dinámica do pleno. Vamos facer preguntas. Somos un pleno con 19 concelleros. Vamos facer preguntas. E No, despois... eu digo, se non queredes que... No. Pero a ver, Elvira, ¿cuándo Por vino favor. un técnico a hablar aquí? ¿Cuándo? Pero esperade. En los últimos 30 años. No, pero no, al pleno. O arquitecto veo a comisións, nunca ao pleno. No, ou non nos deixaron falar directamente. Bueno, por favor. Sí, perdonade. Eu cando poida remato. Mira, Por favor. Mira, eso es cobardía. La administración cobardía sí, que os amparáis en ello. mirade, perdonade. Absolutamente. Mira, A la policía local. perdonade. Por favor. Elvira, cállate la. Se pronuncia por escrito, explícalo tú, en la política. No metas a los técnicos en embolados políticos. Explícalo tú. Eso es cobardía por tu parte. Fran, por favor. Y tú lo sabes porque la administración se pronuncia por escrito, no de esta forma. Por favor. Bueno, por favor. Pues ya está. Bueno, vamos a ver, permitídeme, xa, por favor, Fran, permitídeme, porque isto que non se pode convertir é... Mira, hoxe hai rapaces, e moita xente xuventude do Carballo que está pendiente deste debate. Entonces vamos dar unha imaxe seria. E vamos... vale. No. Ben, perfecto. Paréceme ben que vos faga gracia. Paréceme perfecto que vos faga gracia. A ver, isto é... Bueno, sí. No quiere que actúe. No. En serio, queda ahí expuesto y ya está. Nada. Ningún problema. Sí. No quieren que haya... Non é verdad, Pepe, non é verdad. No, que diga la secretaria. No. Tienen ustedes los informes, les vale por escrito. Ahí queda. Muchas gracias. Perdón por llamar. No. ¿Cómo que quieren explicación? No. Tenéis los informes por escrito, no os vale. Bueno, ya está. Miguel, non esconderse detrás da policía, que vos escondedes detrás dele. Vide aquí, dá a cara. Levádelo pa ali porque vos dá a gana. Nin policía, nin bombeiros. Por favor, ya. E punto, nada máis. Aquí cada uno tiene su turno de orden. Por favor. Esto no es una feria, es un pleno y cada uno tiene su orden. Vale, vamos a ver, por pechar esta cuestión, Pepe, Se vamos a acabou. ver. No queríamos traerlos para eso. Como que se acabou? Ou sexa, que eu fago a miña primeira intervención sin que se me diga que vai entrar a policía e o xefe de bombeiros e agora non podo falar. Por favor, tenga palabra Sofía. Ou sexa, nin siquiera o anunciades antes da presentación da moción, nin antes da primeira intervención. Por favor, tenga palabra, estaban na porta esperando a que eu acabara a miña primeira intervención. Home, pois vos sí que o montades ben, de verdad. Home, dá gusto. Por favor. Dá gusto. Tenga palabra Sofía, gracias. Qué barbaridade. Bueno, a verdade é que eu estou sin palabras, porque realmente isto penso que pasa, porque esta moción este tema non tiña que vir a pleno para debatirse nun pleno, senón que se tiña que debatir nunha comisión, non só ca corporación, senón con todos os que participan na organización, na asistencia da festa máis emblemática do noso concello. O que sí de verdad é que, ademais, é que hasta me puxestes nerviosa, porque, vamos a ver, estamos falando da mocidade, e últimamente parece que a mocidade pois hai que botala do pueblo, porque a moita xente, e con todos os meus respetos, a veciñanza e a determinados partidos políticos. Vamos a ver, a riqueza máis importante que ten unha vila, calquer concello, é os nenos, as nenas, a mocidade, as rúas cheas de vida,
a pista roxa chea de mozos practicando deporte, e algún hasta lle molesta. Non sei se prefiere que este fumando porros en algún sitio. E que isto é indignante. E agora vamos falar da festa do pulpo. Vamos a ver. A festa medrou, pero ten que medrar en calidade, non só en cantidade. Ten que medrar. Temos que definir que modelo de festa do pulpo queremos. Sabemos e estamos vivindo que últimamente a festa iba sobre unha dinámica repetitiva. E iso, pois, sabemos como acaba. Ao final, acabamos cansando o modelo e xa non temos esa atracción. Entón, o que non se pode facer tamén é definir un modelo de forma unilateral. Penso que non, porque a festa é de todos e de todas. E participa moita xente. E o máis fantástico e maravilloso, e con todos os meus respetos a todos os que participan, é a mocidade. E de verdad, que non quero criminalizalos, porque parece que agora é que, non, a mocidade, pois, non sei, solo se emborracha. Pois non é certo, non é certo, e a festa ten que ser para todos. Pois de 5 anos, pois de 14, pois de 18, pois de 30, pois de 60, pois de 100. Ten que ser para todos. Entón, centrándome no informe, centrándome na moción e nos informes. A ver, hai un informe que di o que quero decir tamén é que eu non vou cuestionar os informes dos técnicos, porque por riba de todo está a seguridade de todos e de todas, repito, de todos os asistentes. Entón, eu non vou cuestionar os informes dos técnicos. O que si vou a preguntar é o seguinte: si este ano os informes especifican todas esas problemáticas, esa falta de seguridade, eu pregunto, porque non o sei, que cambiou do ano pasado a este? Por que? Porque o ano pasado celebrouse pois no mismo espacio. Entón, non quero pensar que houvese todo este peligro, pero parece ser que sí, e deixamos estar ali a mocidade. E despois outra cousa. O parque municipal é inmenso, e o mellor, as Barcias ainda non están 100% acondicionadas para ter, pois, eso, un evento destas características. E o mellor as Barcias tamén están alonxadas de tal maneira que parece que apartamos a mocidade. Que parece? Eu non digo que nadie teña a intención de botar a mocidade do pueblo, porque xa che digo, é que me indigna eso, porque a alegría e a alma do noso concello, aos nosos nenos e a nosa mocidade. Entón, hai espacio e espacio no parque. Eu penso que si asesorados polos técnicos medioambientales, de seguridade, por todos, cos participantes, as asociacións, a mocidade, a corporación, todos os concelleiros e concelleiras, vos pensades que non seríamos capaces de darlle unha volta á festa e de reubicar os espazos e de darlle a importancia que ten respetar a tradición da festa, respetar a nosa cultura, a nosa música? Vos pensades que non podemos convivir todos? É que eu penso que estamos aquí todos para eso. Entonces, claro, si nos poñemos uns nun extremo, outros noutro extremo, e non chegamos a un acordo, o único que se vai a perxudicar é a festa e todos os asistentes. E eu penso que temos modelos que compartimos con outras cidades, que fostes a Italia, e vedes que as cousas van cambiando, vanse modernizando, van mellorando, e iso é en beneficio de todos. E eu penso que temos que poñer a mocidade no centro. E tamén teño que decir que hai que ofrecerlle un ocio alternativo e sano a nosa mocidade. E non vale mirar para outro lado. E ofrecerlle... Gracias, Sofía. Tes outra intervención. Gracias. Ten a palabra Elvira. Bueno, bo día a todos e todas. Vamos a ver, señor Adolfo, o de vostedes é incomprensible. Incomprensible. Traemos a policía, 4 informes e bombeiros, idoneidade, antigo recinto sí ou non, as Barcias sí ou non,
mas o meu informe medioambiental, que xa claro antes de que me diga nada, eu non teño competencia neste caso para informar, pero sí podo manifestar a miña posición medioambientalmente, que é o que fago. Mire, señores do Espazo, moción. Os motivos de seguridade aducidos son máis que dubidosos e a ubicación elixida nas Barcias semella tan ou máis insegura que a anterior. O sea, que está poñendo en dúbida os informes dos profesionais que se ocupan da nosa seguridade, emerxencias e a policía, que fai nada aplaudíamos. Sabes, cando foi da pandemia, salíamos aos balcóns e aplaudíamos o persoal sanitario e a policía e os forzos e corpas de seguridade, e agora non lle queremos prestar atención. Pero, mire, é moi fácil, señor Adolfo. Voulle propor unha cousa a vostedes os 5. Tráiganme un solo informe donde se di que na antigua ubicación non vai a pasar nada e que se pode realizar a festa, que a cantidade de afluencia que creceu neste pobo, que non hai xente, non atopa xente para dormir e para quedarse aquí esos 15 días, tráigame un solo informe, ou poñollo máis fácil. Facemos un informe e firmao os 5 que están aí. E se vostedes firman ese informe, nós non vamos cambiar de todas formas a ubicación, pero a ver se o firman, a ver se lle tembla o pulso, porque sabe o que lle digo, señor Adolfo? Se nos ignoramos estos informes, eso é prevaricación, administrativa como mínimo, e se hai mortes e li pasa algo, é responsabilidade penal. Penal. Sabe o que ocorreu en Gijón fai nada? 5 rapaces morreron, 5 ou 6 rapaces xóvenes. Saben quen están imputados? Os técnicos do Concello, máis o concelleiro, máis o alcalde. Sabe? Eso non lle explica a xente xoven. Eso non lle interesa, decirlo. Vostedes preocupalle tanto a xente xoven que están dispostos a metelos nun burato. E se pasa algo, que a xente morra aplastada, ou que non den entrado os servicios de emerxencia, ou que non den entrado a policía, ou que non den entrado o persoal sanitario. Eso é o que lle preocupa a vostede a xente xoven. Neste Concello non se vai contra a xente xoven, que é o que vostedes están movendo detrás das redes sociais e falando con todos. Eso é o que vostedes están facendo. É o único que fai Espazo Común. Cando este goberno decide tomar unha decisión e cambiar porque está mal, vostedes súbense ao carro para crear algarabía e alboroto. É o único que fan. Mire, podo yo ler todos os informes, pero tennos vostedes. Ten todos os informes vostedes. Mire, só lle vou decir unha valoración da policía. Desde o punto de vista estritamente policial e atendendo exclusivamente ás características físicas do emplazamento, esta policía considera que el nuevo espacio propuesto reúne unas condiciones objetivamente más adecuadas para la celebración de la fiesta de la juventud que la ubicación utilizada en ediciones anteriores. Señor Adolfo, yo le hago otra pregunta, porque sí que tamén está movendo do río, xa o sei. Mire, a festa do esquecemento en Xinzo, pódeme decir onde se celebra? A carón do río. E saben que fan os romanos? Cruzar o río. Sabe? Este non leva moita auga tampouco, señor Fraga. A festa de Allariz, onde se celebra? Cara ao río. A festa de Castrelo de Miño, onde se celebra? Cara ao río. A festa da Vendima en Leiro, onde se celebra? Cara ao río. Non vaya por aí, Adolfo, non confunda a xente, non confunda a xuventude, non lle diga que van a morrer afogados no río, porque o río bótase quen quere, O río está aí, leva 365 días, 24 horas. Vale, señor Adolfo. Entonces, non me veña con eses argumentos. Pero xa lle digo, teno moi fácil, apórtenos un informe, un solo informe, e un informe contrario aos das Barcias, porque a policía e os bombeiros aquí o din claramente. Unha esplanada xa, sin vexetación, con posibilidade de evacuación, con posibilidade de intervir tanto persoal sanitario como forzas e corpos de seguridade, con delimitacións. O sea, señor Adolfo, deixe de mentir, a vostede non lle importa a xuventude,
E non lle importa a festa do pulpo, importalle atugarnos na merda. E o único que lle importa é sacar rédito Gracias, electoral. Nada máis. Ten a palabra Adolfo. Perdón, Manolo. Bueno, bo día a todas e a todos. Remítome o que di a miña compañeira Elvira. É un acoso vergonzoso, non me parece digno dun partido político, non vixear os informes da policía local, dos informes dos corpos de seguridade, compañía. E isto, Sofía, digoche unha cousa, nós isto facémolo para velar pola seguridade da xuventud, non por altercar, Pachi, estou falando eu cando falo os teus respeto, fago a favor, porque en política hai máis que falar ben ou falar mal, hai a quen se cree e a quen non se cree. Bueno, entón eu voulle dicir unha cousa, por que lles preocupa e lles molesta todo isto? Porque a festa do pulpo volveuse en algo importantísimo para esta vila, en moitos sentidos e aspectos, moitos, actividades, pasamos de 2 días a 20 días, actividades para a xuventud, actividades de deporte, de cultura, de comercio, de 50.000 historias. Que estamos a falar? Que estamos a facer? Estamos a protexer a nosa xuventud. Eu non me vou a poñer en contra un informe de policía nin de nadie, por moito que digan ustedes, porque non teñen clase para dicir eso. Empezando por aí. Non te digo a ti, Fran. Non. A quen se puxo con esta moción de diante? É o que yo estou dicindo. Entende? Entonces, o que importa para nós é a seguridade e de que isto vaya para diante. Erros, seguramente que teñamos 1000, seguramente. E deles tenemos que aprender. Ahora, darnos ustedes leccións a nós. E de momento vou non deixar así. Na seguinte xa direi. Gracias. Ten a palabra Adolfo. Bueno, pois o organizador das 12 últimas edicións da Festa do Pulpo acábanos de decir que somos uns criminais porque pretendemos xogar ca seguridade dos rapaces, porque pretendemos facemos un acoso vergonzoso porque opinamos que onde se viña facendo non é moito peor que onde se quere facer e todas estas barbaridades que acabamos de escoitar. Manolo, xa está, levas 12 anos organizando a Festa do Pulpo, vas camiño de acabar con moitas cousas e ainda tes máis que decir, pero bueno, esa é a túa característica principal, que o pan sube cada vez que falas neste pleno. En calquera caso, Elvira, o mesmo che digo, é dicir, pretender criminalizarnos a nós, decir, falar de mortes, de afogamentos, eu teño claro que todos queremos evitar eso. Eu teño claro que todos queremos evitar eso. Outra cousa é que compartamos como facelo. E non temos por que estar de acordo contigo, non? E incluso podemos discrepar dos informes da policía, verdad? A que sí? A que hai un informe da policía que di que ti mandaches abrir o parque despois dun temporal e ti negáchelo no pleno e eu teño ese informe. Teño ese informe, Se lle facemos tanto caso aos informes da policía, faremos yo a todos. Entonces, os informes da policía, bueno, pues evidentemente son importantes. Pero mira, o que non podedes facernos creer é que unha decisión que leva anos sendo un run e dando voltas, a que concelleiros que hoxe a defenden se negaron expresamente outros anos, porque se negaron, e sabe o medio pobo, porque despois falase nos bares e todo o mundo sabe o que foi dicindo cada un, o que non podedes agora é facernos creer que é outra cousa que unha decisión política. Eu non sei se recordades, inda que fora pouco tempo, durante algo máis de 3 anos, fun o responsable da policía, sei moi ben como funciona. E sei moi ben que tipo de informes se poden facer. Insisto, eu a partir de agora que non me deixaste falar, gustaríame que cada vez que se queira debatir calquera circunstancia, teñamos aquí os técnicos. Dentro dun rato imos debater de urxencia a modificación de crédito ás alegacións que presentamos que se resolveron en 16 horas. Tempo récord. Vai estar o interventor aquí? Non, verdad? Vai estar o interventor, que é o que firma o informe? Non vai estar, claro, pero porque ese non vos interesaba. Despois, non vos resulta sospeitoso a calqueira que este vendo isto que non nos avisárades que non viñeran o jefe de policía e o xefe de bombeiros á comisión e que non nos informaran nas comisións? Non vos parece sospeitoso? Que sería lógico, non. Gardástelo para facer o impacto mediático, porque ese é o vosso rollo, fotos, desviar a atención do importante, a verse agora, e que ni no dixestes antes. Por que non entraron antes de empezar o debate? Por que non estuveron na miña primeira intervención, cando estaba o xefe de policía aí fora agardando? É que é un paripé. Eso é o que facedes permanentemente, un paripé. Mira, nós queremos que a festa funcione. E levamos moitos anos antes de... Bueno, pero é que é increíble. É que veña xente que descubriu o Carbeño fai 15 días a decirnos a nós que se coidamos a festa de pulpo, se a queremos... Bueno, a mí xa me deixa alucinado. Pero mirade unha cousa, é moi doado.
A xente xoven non é idiota, Elvira, e contra o teu argumento, eso é demagoxia barata. Vasme firmar ti un informe que diga que non vai pasar nada, e ti vasme firmar un informe, ou calquera destas dúas persoas que acaban de marchar, vai firmar un informe de que non vai pasar nada nas Barcias. Ese non o vai firmar ninguén. O que ti dixeches é que alguén che firme un informe de que non vai pasar nada. Son as túas palabras. Eu digo, che firma ti un de que non vai pasar nada, que tú eres a responsable de onde se faga, e os teus compañeiros do goberno firma un informe que diga que non vai pasar nada onde se vai facer. De que Gracias, sirve que o Adolfo. firme eu, que eu non teño responsabilidades? Cando as teñas xa me farei cargo, pero vos vivides na demagoxia e vivides no efectismo barato, que é o que Gracias, acabades de facer, Adolfo. ni máis ni menos. Ten a palabra Sofía. A ver, ben. Ninguén me respostou que pasou nas edicións anteriores e o ano pasado. É dicir, que o ano pasado os rapaces a situación que tiñan era temeraria, digo eu, non? Porque o espazo é o mesmo, o anterior, é dicir, que este ano decidistes mellorar a seguridade e estou totalmente de acordo que a seguridade está por riba de todo. Pero por que non puxestes en riba da mesa, nunha mesa de traballo, o modelo de festa do pulpo que queremos? Eso sería o máis lóxico. As aportacións que deberíamos facer nos órganos colexados e non dar este espectáculo. Eu que faledes así tan alegremente do río, agardo e espero, polo ben de todos, que nunca pase nada. Pero, mirade unha cousa. Vou vos facer outra pregunta. No recinto dos minibares van a poder entrar os menores de 18 anos? Por favor, deixádelo claro a toda a mocidade. Van a poder entrar os rapaces menores de 18 anos? Non. Escoitádeme un segundo. Non lle dedes a volta, non vai a respostarme despois que eu que quero que se emborrachen. Non, prohibides o alcohol e deixades entrar a todos os nenos e nenas, porque a festa é de todos. Entón, un espacio onde non se vende alcohol vale para todas as idades. Eso o primeiro, porque claro, aquí hai un decreto que eu quedei escandalizada cando moito alardeabades das medidas de seguridade que llevades a poñer o chiringuito e resulta que son os bares. Son os bares os que teñen que adoptar as medidas. Son os bares. Sí, claro, con los bares nos hemos metido. Pois para min está por riba de todo a seguridade de toda a mocidade e a saúde. Porque non se pode... Pois sabes por que che molesta o meu tono de voz? Porque non está o técnico para que regule o sonido. Que queres? O pleno organizástelo vos. Eu a única obligación que teño é vir aquí a asistir. É que vos molesta todo. O que máis vos molesta é cando non vos interesa o que vos estamos dicindo. Entonces, por eso desviades a atención. Entonces, pola interrupción, dadesme o tempo añadido. Porque, claro, non vos interesa. Decídello todos os rapaces, que non van poder entrar. Por qué? Porque vades servir alcohol. Pois non nos sirvades. E xa tendes o problema arreglado. Porque, evidentemente, si están dentro, sí que se vos vai caer o pelo. E debería, porque xa estamos fartos de que miredes para outro lado e digades no, si a culpa é da mocidade, que están locos. No. A mocidade é extraordinaria, maravillosa, responsable. Sí, Elvira, estou che dicindo, entendo que compartirás comigo eso. Gracias, Sofía. Ten a palabra Elvira. Bueno, nada, acabar dicindo que está ben claro que trouxemos o jefe da Policía de Bombeiros para aclarar todas as cuestións que había cos informes que son moi clariños e que non nos quixeron escoitar. Aclarar que isto é unha decisión por seguridade, non hai máis cousa, que Espazo Común, como sempre, está facéndose a víctima e está subíndose o carro coa idea de conseguir votos porque xa están en campaña electoral e cabreando a xente. E voulle aclarar o do parque, mire, xa non vou pasar máis por aí. O parque en Vendaval mandeino pechar por seguridade porque así o recomendaban, vale? Pecheino.
E cando pasou o vendaval, falou co xefe da policía, abriuse. Sabe o que pasou? Que caeu unha rama en medio do parque, vale, estaba precintada e o xefe da policía deixou unha precintada. E mire, non quería decir isto, pero vou non decir. Un traballador do Concello equivocouse e quitou ese precinto. E como eu son a responsable do persoal, asumín eu a culpa. Eso foi o que pasou, señor Adolfo. Porque non teño que nombrar aquí a ningún traballador do Concello nin poñer en evidencia. Porque todos nos equivocamos, Adolfo, salvo vostede, que é Mr. Perfecto. Vostede nunca se equivoca, vostede fala e a prepotente son eu, non? A prepotente son eu, anda que vostede. Entonces, eso foi o que pasou, deixe xa de batanar. Defendín o meu traballador e seguirei no defendendo. E non vou decir o nome porque a responsable son eu e asumo eu. Eso foi o que pasou, o abrir o parque. Espero que lle quede aclarado. Outra cousa, Sofía, a xuventude. Quen quere votar a xuventude da Festa do Polvo? Nós non dixemos nunca eso. Nós só queremos que todo que vai á festa da xuventude volva a casa. Sofía, volva a casa. E o sitio onde se estaba celebrando, que a afluencia de xente que hai agora, non é posible asegurar eso. E mire, voulle dicir unha cousa. Eu non quero sobre os meus ombros esa responsabilidade, ni ningún de nós. E por eso se cambiou, por estos informes, se cambiou, non hai, Adolfo, que queres deixar ver unha decisión política a favor de quen? De ninguén, señor Adolfo, de ninguén. É por seguridade. E se vostedes queren ver outra cousa, é simplemente o seu problema. Pero mire, xa sei que vostede aquí non ten responsabilidade, é o que lle jode que non está deste lado do goberno, que non pode facer as súas anchas como quixera, porque o informe di claro que se non cumplimos eso, nos ateñamos ás consecuencias, porque vai en contra da lei de espectáculos, que regula os espectáculos públicos. Eu non son como vostede, nós non somos espazo común, nos velamos primeiro por a legalidade e por a seguridade. E de algo estamos contentos e de eso. Gracias. Bueno, para finalizar, decir simplemente que estes informes, como di a miña compañera, non remitimos, que é o que vale. A min o ir buscar votos de mala maneira política de certa xente, de certos partidos, e a min o que me importa... Sí, no, pero, espera, déxame acabar. Claro, non, huevos telos ti. Huevos telos ti. Eu teño... Que fale este de ir buscar votos, de ir buscar votos. Legales. Por favor, bueno, mira... Te conoce todo o Carballiño. Gracias a Dios, gracias a Dios. Gracias a Dios. Por favor. Claro, é o que non lles gusta. Este é o que non lles gusta. Que miremos por a seguridade, que traigamos aquí unhas persoas que queren aclarar unhas cousas para aclarar ao pueblo e a xuventud, que é o máis importante para nós, e non teñen a dignidade nin de dicir que sí. Eso demostra, mire, eu levo aquí 20 anos porque me pongo o pueblo. Non, porque, non, e usted fixeron aí, pero, mire, sí, bueno, mira, sí, estabas ti. Bueno, é igual, é que non deixan falar, Mire, entonces, por que se cambiou a ubicación? Eu fai un ano sei que ustedes andaban locos para que se sacara dali. Seino. Sí. O que pasa é que esta é unha festa que vai a máis. Entonces, o que hai primeiro que hai que facer é isto. E por encima de mía, por encima dos informes policiales eu non vou a pasar, nin eu nin nadie, non debes. Ahora, mira, a política é che como na vida. Uns grandes e outros pequenos. Eu son pequeno, de estatura, pero do resto que o valoro o pueblo. Non teño nada máis que decir. Xa se ve a educación. A ver, por favor, deixa de respetar... A ver, non tes a palabra, por favor, a todos no pleno, por favor, a todos, estou dicindo a todos.
Respetade os vosos turnos, por favor. Podedes falar o que queirades. Estou yo chamando a todo o mundo, por favor, a todos. Hoxe, o peor pleno que levamos fai moito tempo. E non ten sentido, vamos a peor. En vez de ir a millor respetarnos, vamos a peor. Por favor, respetade o que fala cada un. Cada un ten a súa opinión, é respetable. O que non pode ser que estemos por detrás falando sin sentido. Moitas gracias. Ten para rematar un minuto, Adolfo. Gracias. Bueno, pois todo o vosso argumento para este cambio se basea nun informe da policía cando a propia concelleira acaba de dedicar medio minuto a decir que un informe da policía que falaba dela estaba equivocado, porque o informe teño e di o que di. Entonces, por aí, eu creo que se acaba ese debate. Si é unha decisión política. Si é unha decisión política a que empurrades directamente a que corpos e forzas de seguridade participen para apoiar, porque evidentemente sí hai argumentos para apoialo, pero tamén os habría para apoiar o contrario a vosa decisión. Porque se a vosa preocupación é a seguridade, por que non hai un informe sobre o tráfico no Parque Infantil de Alameda? Por que non hai un informe sobre o que pasa na Nacional 541 o seu paso polo Carballiño, que é un punto crítico de atropelos? Non hai un informe deso. Isto sí, isto era urxente, isto había que facelo. Cando a persoa que leva 12 anos, polo menos, ou máis, organizando esta festa, o ano pasado non puxo ningún só problema. Policía local xa había no Carballiño o ano pasado, Festa xa había o ano pasado, o organizador era o señor Dacal. E agora este ano resulta que, meu Deus, porque nós decimos que había que pensar ben as cousas e que ao millor, que é o que levamos defendendo aquí donde o principio, que as Barcias non é a mellor ubicación. E xa remato, Elvira. O de que fagas mención a leis, con este procedimento que facedes para a adxudicación dos minibares, que ninguén entrou neso. O sea, en que mundo se pode facer? Se pasa algo ali, sexa nun sitio ou noutro, igual si quedes todos á cárcel. Porque isto é todo absolutamente ilegal. E a secretaria está aí consultando un libro, pero se ten que informar do procedimento, vai vos decir que é ilegal. E se calquera interesado ou calquera veciño denuncia eso vaise todo abaixo. Porque facedes barbaridades legais e despois vides aquí a revestirvos de que sodes os adalides da seguridade e da legalidade. Nada, xa rematei, Pepe, pero, insisto, e si vos digo unha última cousa, non tratedes aos veciños e moito menos a xuventude de idiotas. Pensan por si mesmos. Pensan por si mesmos, Diego. Xa sei que tío da xuventude demostrádelo moitas cousas e defensas que son parvos. Pero non, a xente pensa por si mesma. Non fai falta que ninguén os manipule, asegúrolo. Gracias. Votación desta moción. Votos a favor. Votos en contra. Queda rechazada a moción de espacio común. Vamos a ver. Gracias. Que se regule a festa do pulpo e parece vos mal. Por favor. Mamá, no, é mellor votar a favor de que ti fagas Sofía, por favor, vamos. Ao acabar falades entre vos e vos tirades os trastos e si queredes. Por favor. Por favor. Sí, porque... Expediente. A ver, paramos, queredes parar e tomar o aire todos. A ver, por favor, home. Expediente 7342-2026, moción espacio común para garantir a continuidade da Escola Municipal de Fútbol. Ten a palabra... Eu mesmo. Adolfo, gracias. Bueno, pois imos vos molestar outra vez, imos traer unha proposta, imos falar de cousas, imos traer preocupacións veciñais ao pleno, e vos poñedevos como que irades, cabreádevos, enfadádenos, faládenos de votos, de quen cae ben, de quen cae mal, podedes facer o que vos dé a gana. Nos imos seguir traendo que os veciños nos trasladan. Evidentemente a vos dirán unhas cousas e a nos outras, pero nos vimos aquí a defender con toda a nosa forza, toda a nosa enerxía, todo o noso compromiso o que nos vayan dicindo os veciños, de acordo? Entonces agora vamos falar da Escola Municipal de Fútbol. A Escola Municipal de Fútbol durante moitísimos anos funcionou sendo un organismo dependente da área de deportes deste Concello vinculado ao Clube Deportivo Arenteiro. Polo cal, o Arenteiro non tiña ningún problema en dispor dos xogadores, en que se levaran as mesmas equipacións, en ser quen xestionara absolutamente a área deportiva, coordinando os adestradores, coordinando todo e máis, e funcionaba bastante ben, non traía grandes problemas, algunha pequena complicación á hora da inscripción na competición, que sempre se resolveu, e que non é tan difícil, porque a Federación non vai deixar fora a ningunha entidade para que xoguen os rapaces, que aquí se usou como argumento máis dunha vez. Pero no ano 2023 aparecenos aquí cun acordo que incluía, entre outras cousas, unha cesión do Estadio de Espiñedo e a cesión
prácticamente incondicional das escolas municipais de fútbol a Clube Deportivo Arenteiro. Isto foi fai hoxe 3 anos. Un acordo asinado por Argimiro Marnotes e Francisco Fumega, que sempre tuveron moita habilidade para entenderse, como vostedes herdaron agora como dignos heredeiros deses acordos, e que vemos que, bueno, pois funcionou durante 3 anos, pero xa daquela advertimos que o fútbol é moi inestable. O fútbol, hoxe, os clubes, os equipos, os xogadores, os adestradores, hoxe están arriba, mañá están abaixo. E agora mesmo o Clube Deportivo Arenteiro é unha entidade que está en bancarrota. Clube Deportivo Arenteiro, por desgracia para o Carballiño, por desgracia para os que somos aficionados ao fútbol e ao Arenteiro, ten unha débeda de máis de 3 millóns de euros. E claro, evidentemente a nós preocúpanos sobremaneira que as escolas municipais de fútbol, bueno, o que antes eran as escolas, as categorías inferiores do Arenteiro, onde xogan, pois unhos 200 e pico rapaces, a fútbol, que o que queren é facer deporte, disfrutar do fútbol, e non lle importan en gran medida nin as cuestións políticas, nin o que pense vostede, nin o que pense eu, nin en moitos casos o que lle pase ao primeiro equipo. Preocupa lle xogar, e poder xogar todos os fines de semana e adestrar 2 ou 3 días a semana nunhas condicións decentes. Xa falaríamos das instalacións e das posibilidades e todo eso. Pero vostedes están pensando en seguir deixando nas mans desa entidade a que vaya por diante, que eu creo que poden dicir o que queran, todos desexamos que lle vaya ben e todos desexamos que saia adiante, pero que nunha situación, cunha débeda a principio de temporada para sair na terceira división con 3 millóns e pico de euros, a pinta é moi preocupante, moi preocupante. Polo tanto, nós aquí o que propoñemos é que o Concello recupere as escolas, que garanta a continuidade deses equipos xuvenís, cadetes, benxamíns, alevís e demais, mantendo o vínculo deportivo co Arenteiro. É dicir, nós non pedimos que se rompa o vínculo deportivo, non pedimos que o Clube Deportivo Arenteiro deixe de ter a posibilidade de incorporar os xuvenís, de adestrar cos rapaces que queira, de coordinar deportivamente a base, pero que se lle dé esa seguridade, esa garantía xurídica de viabilidade a eses clubes. Porque, miren, é que é moi doado de darse conta, e este argumento xa usamos fai 3 anos e vostedes ignoraron-no completamente. Cando o clube vai mal, cando a entidade vai mal, por desgracia, chegou a unha situación prácticamente insostible, os ingresos que cheguen, a onde van a ir? Incluso as subvencións que poideran entrar por as categorías inferiores, que sabemos que lle entran moitas subvencións, tanto de Xunta como de Deputación, por ter categorías inferiores, a onde van a ir? Onde se van a invertir? En pagar a débeda, en pagar os gastos do primeiro equipo. Eso, por desgracia, é así. Quen vai pagar ese pato? Quen vai pagar se cadra sufrir unhas condicións que non serán as óptimas? A canteira, os equipos da base. Eso vai ser así. Vai ser así porque, miren, por moito que se queiramos inventar discursos, dependendo do lado da mesa que estemos, o fútbol sempre foi igual, e isto é cíclico, e isto no Carballiño xa pasou. E cando se fundou a Escola Municipal de Fútbol, cando se fixo municipal, era porque xa quebrara o Arenteiro e porque desapareceran os equipos da base. E xa se tuvo que facer. Bueno, non quebrara hasta este punto que non chegou a desaparecer, pero estuvera a piques. Entonces, nós o que pedimos aquí, se son capaces de velo en máis amplitude e perspectiva que esa de que espacio común son Satán e todo o que traen aquí é malo, pedimos coherencia e pedimos garantías para os rapaces e as familias que xogan a fútbol. Pedimos garantía de que van poder terminar a temporada. Pedimos garantía de que van ter material, de que van ter medios, de que van ter como viaxar, de que non van ter problemas, que poidan facer o que lles gusta, que é xogar ao fútbol, que poidan divertirse, sin ter outras preocupacións, que temos que resolverllos que estamos aquí. E a directiva do Arenteiro se lle toca, pero precisamente como a directiva do Arenteiro ten outros problemas moito máis grandes, e insisto, no matiz que non é menor, unha débeda de máis de 3 millóns de euros recoñecida, pois, lóxicamente, a todos nos invita o sentido común, igual que xa non lo decía fai 3 anos, a que este Concello que ten que velar e tutelar para que non haxa problemas nese sentido. Non hai moito máis que decir, porque esta moción non busca outra cousa que garantir esa posibilidade e evitarlle problemas a deportistas, a chavales que xogan ao fútbol e a familias, nada máis. Gracias. Ten a palabra, Sofía. A ver, sí. Vale. Ben, bueno, vou empezar por explicar o sentido do voto para que despois as concelleiras do PP non teñan problema polo anterior, porque claro, votar a favor de que haxa consenso, que non podades facer o que vos salga da barriga, pois claro, escandalízavos. É vergoñento que vos poñades como vos poñedes, pero bueno, cada quen. Por suposto que estou a favor de que se garanta a continuidade das escolas municipais de fútbol e por suposto que estou a favor de anular este convenio vergonzoso que firmou Argimiro Marnotes e Paco Fumega por €1. Cedéronlle
todo o habido e por haber a Club Deportivo Arenteiro, porque claro, daquela as vacas eran gordas, entonces, calquera decía nada, algunhas pagamos as consecuencias, e entonces, claro, era todo aquelo tal. Ahora, que os tempos, lamento que sean os que son, porque son difíciles e demais, pero claro, as directivas, digo eu, que terán que estar para lo bueno e para lo malo, digo eu, non cando hai problemas, hai que dar o petate, hai que dar os rapaces, e se vos vin non me acordo. Eso non é así. Entón, o primeiro equipo que busque financiación, que busque xestión, que busque unha boa directiva, que o leve á primeira división. Eu apoios, estou de acordo, e ole, pero como concelleira o que teño que estar pendiente é das escolas base e dos valores do deporte nos nenos e nenas das escolas. E o Concello ten a obriga de velar porque eso se cumpla, tanto nas de fútbol como en todas as disciplinas deportivas que temos. E o Concello, ata o de agora, o que fixo, e non fixo ben, porque aí están as consecuencias, é desentenderse das escolas municipais, porque dan traballo, claro, dan traballo, todo que dé traballo, xestión indirecta. Que pasa? Si tú tes unha directiva responsable, que todos son éxitos, traballadora, que se esforza, porque mira que non se esforzan as directivas das escolas deportivas, entonces, bueno, sacan as castañas do lume. Cando hai problemas, entonces o problema telo ti. E levamos moito tempo, eu personalmente levo moito tempo preguntando donde corresponde, nos órganos colexiados, que pasa co Arenteiro, hai novedades, a escola vai a continuar, a financiación, porque claro, é moi fácil decir que, claro, o Arenteiro necesita 85.000 euros. Os 85.000 euros teñen que ser para a base, non pode ser para o primeiro equipo. Pero aquí, claro, non se podía decir nada, porque era todo, que levaba o nome do Carballiño por todo o mundo. Pois todas as escolas deportivas levan o nome do Carballiño alá donde van, todas, non se pode despreciar a ninguén. Todos os deportistas de todas as disciplinas teñen a mesma importancia, non só os que xogan o fútbol, todos, e acadan éxitos que lle requiren moitísimo esforzo e teñen o seu premio, e moitos esforzanse e non acadan premios, e desde aquí o que temos que facer é apoialos a todos. Entonces, claro, vostedes, polo que eu sei, polo que me dixeron, ata o de agora, vamos a seguir na mesma dinámica. O Club Deportivo Arenteiro ten un problemón, porque ten un problemón económico, de organización e demais, pero vostedes, equipo de goberno, decidiron que xestione a escola municipal. Eu xa lles preguntei na comisión si tiñan garantizado que, independientemente dos problemas que tuvera o Club Deportivo Arenteiro durante toda a temporada, si iban a arrastrar a base. Dixéronme que non. Agardo que así sexa, que se preocupen moitísimo pola base, por fomentar os valores do deporte, porque cada vez participen máis veciños e veciñas, independentemente da idade que teñan no deporte. E, bueno, o primeiro equipo desecharlle moitos éxitos e o millor, pero que se mova, porque, bueno, non ten nada que ver ca base. O Concello non pode financiar o primeiro equipo. E, entonces, eu vou agardar por as explicacións que nos van a dar, por o proxecto que teñen, para a temporada 26-27. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Desde o primeiro momento, desde este Concello e da miña concellería que levo, que a Concellería de Deportes, foi un problema, a débeda esta do Arenteiro, e a verdad, quitóme varios días, o problema me parecía moi importante desde o primeiro momento. Chegamos eu en todo momento pensei que non iba a salir o Arenteiro, que iba a desaparecer. Tiña falado con todos os adestradores, tanto os que son do Concello como os adestradores que estaban, para intentar seguir. Había varias formas. E a escola en ningún momento non tuvemos ninguna dúbida en que tiña que seguir e que vai a seguir. Había varias formas de levarla a cabo. Pero estamos esperando a que pase. O que non podo é decidir cousas cando aínda antes precipitarme.
Pois a verdad que a mí sorprendeume gratamente que o Arenteiro salira en terceira ref. Eu son socio do Arenteiro e a verdad que en todo momento tuvemos comunicación ca nova directiva, ca antigua directiva, e fomos vendo todos os pasos. Tiñamos un plan B e seguimos tendo para coller as escolas. As escolas, desde aquí quero deixar claro que non van desaparecer, eu penso que en ningún momento, polo menos, desde que estemos nós no goberno. Porque é o máis importante do Club Deportivo Arenteiro. É o que penso eu. A nosa base, ti falas de diferentes deportes, para mí todos os deportes son iguales. Porque todos os deportes que representan o Carballiño, que os rapaces fan, dame igual que sea voleibol, que non temos, como si é ping-pong. Os rapaces teñen que facer deporte desde a base, e nós queremos entrar nas escolas tamén. Bueno, non me desvío do tema. O Arenteiro, falamos co presidente, e levou a cabo inscripción en terceira ref. En todo momento dixemos a posibilidade de que o Concello collera as escolas, porque hai un convenio firmado. Ese convenio hai que cumplilo, porque somos un Concello que cumple o que firma. No momento que haya calquer problema co Club Deportivo Arenteiro, tanto coa base como co que o Arenteiro, vexamos que non van ás escolas porque falta de financiamento, porque non atenden ben os rapaces, somos os primeiros que actuaremos. Digo, aquí e a todo o mundo. Ahora mismo imos a seguir, porque por ahora nos presentaron un plan da base que están cumplindo. Sacaron para que a xente se apuntara aos rapaces. Xa tenen 170 nenos apuntados nesta época, que va unha forma normal, porque aquí decían que se iban a escapar todos os nenos para fora, que iba a desaparecer. Non, eu fui a varias asambleas e deixei claro que o Concello non iba a deixar que pecharan as escolas. Díxeno nalgúnha asamblea do Club Deportivo Arenteiro e digo aquí, se non chegáramos a eso, aí é onde hai que poñerme a min responsabilidades por non facer o meu traballo. Pero a mismo, dígolle, desde o Concello vamos a seguir confiando en Club Deportivo Arenteiro que vaya para diante e que coide da mellor forma as nosas escolas e os nosos rapaces para que sigan xogando fútbol e defendendo o escudo do Carballiño. Xa lles digo, este ano había moitos problemas. Estuvemos aí en todo momento, fíxose o campus do Arenteiro, porque estuvemos nos detrás tamén axudando, e fíxose o campus do Real Madrid. Neste Concello, por iso vos digo que para nós é moi importante a base. O máis importante, nós non vamos a asumir a débeda do Club Deportivo Arenteiro, que quede claro. Eso é imposible para este Concello, nin de o Club Deportivo Arenteiro, nin calquera asociación ou clube que teña problemas, porque nós temos que defender os intereses do Concello do Carballiño e os intereses dos rapaces do Carballiño. Con isto nada máis, e que penso que queda claro o que pensa o Concello, o goberno do Carballiño. Gracias. Bueno, vou a ser moi rápido porque que penso quedou bastante claro e ademais isto xa foi tratado en comisión onde se aclarou cal era a situación. Efectivamente, como di Pepe, o Concello de Carballiño non vai asumir nin a débeda do Club Deportivo Arenteiro nin de ningún outro clube, porque ademais os clubes, aparte os clubes son privados, teñen unha autonomía e se debe respetar o mesmo, igual que facemos co resto de colectivos, tanto no ámbito deportivo como no cultural. Outra cousa é que, efectivamente, debido a que as escolas foron traspasadas ao Clube Deportivo Arenteiro, pois, dentro do Concello se faga un seguimento, e aí onde está Pepe dicindo que se está atento e se está traballando con normalidade, que ao fin e ao cabo é o que nos interesa, é que na situación na que estamos é que se ven de realizar un campus con total normalidade, que se está a realizar a inscripción con total normalidade e que está proxectada a tempada con total normalidade. Dito isto, dentro do Concello, sabendo da situación de risco que existía pola posible desaparición incluso do clube,
pola viabilidade económica, mantén un plan B para actuar con urxencia en caso de que fora necesario. Eu penso que por parte do Concello se fixeron os deberes, se está a traballar, se está a facer un seguimento e, dende logo, nestes momentos parece que hai total normalidade respecto á Escola Deportiva de Fútbol. Por tanto, nós consideramos que está os pasos realizados axeitados e nesta intervención, nada máis. Gracias. Ten a palabra Adolfo. Bueno, eu decirlles que máis tranquilos non nos quedamos. É dicir, a nós parecenos unha temeridade, cando mínimo, cando menos unha temeridade, deixar o futuro inmediato dos rapaces que queren xogar a fútbol durante esta vindeira temporada no Carballiño en mans dunha entidade cunha débeda superior aos 3 millóns de euros. A nós parecenos unha temeridade que igual se podería resolver agora. Insistimos, non se trata de restarlle nada ao Arenteiro, ni moito menos, todo o contrario. É dicir, falamos de seguramente facilitarlle certas cousas, que no plano deportivo sigan dependendo as escolas do clube, que siga habendo unha coordinación que leve o clube á parte deportiva absolutamente, pero a parte administrativa, a parte legal, debería buscarse a maneira de que non corra perigo. Evidentemente, creo que a ninguén lle poden facer creer que nunha entidade onde se deben máis de 3 millóns de euros, pois non hai perigos, non hai perigos inminentes. O equipo vai sair, bueno, pois unha sorte que saia en terceira división, pois unha sorte. Quen dera a terceira división algún día, pero o problema é o lastre que se leva. Entonces, bueno, miren, con respecto ao de, bueno, fíxome moita gracia de que son un goberno que cumple o que firma, é dicir, o pacto PP-PSOE está aí para atestiguar que vostedes son cumplidores natos do que firman. Pero falando do convenio, saben o que supuxo este convenio que vostedes, PP e PSOE, apoiaron no seu día, que firmaron Fumega máis Norte no seu día? Pois, entre outras cousas, supuxo máis dificultades para as familias. Porque o Arenteiro deixou de aplicar, por exemplo, os descontos que sí se aplicaban neste Concello pola renda, lembrades? Cando viña alguén a inscribirse en función da renda, tiña uns descontos que se lle aplicaban. Entonces, a xente non pagaba unha tarifa plana, cousa que sí pasou a suceder cando a responsabilidade pasou a ser de Club Deportivo Arenteiro. Entonces, todas as familias a chinchar lo mismo, ricos e pobres, os que lle molesta tanto café para todos ás veces. E esa é a realidade. Miren, evidentemente sigue habendo un vínculo, porque o Concello, acabo de decir Pepe, paga monitores, non? É dicir, hai monitores que ainda se pagan da base por parte do Concello, son traballadores municipais que traballan para a base e que, por lo tanto, siguen cobrando do Concello, pero funcionan para o Arenteiro. Pois o mesmo se pode aplicar ao resto de modelos. Entonces, bueno, por lo tanto, seguimos insistindo no mesmo, é dicir, todo o que nos din non nos tranquiliza, é dicir, vemos que non fai tanto todos levaban a camiseta do Arenteiro, eran os maiores fans, hoxe pois xa costa máis, hoxe xa hai máis dúbidas, e esas dúbidas témolas todos. E creo que sí que todos coincidimos en que queremos que o Club Deportivo Arenteiro salga adiante, ojalá volva a categorías superiores, ojalá se sanee, pero é que a pinta é moi mala. A pinta recoñecerán, estarán comigo en que é moi mala. Porque a día de hoxe a viabilidade dunha entidade cunha débeda dese calibre nestas categorías xa autonómicas, non en categorías nacionais, con prácticamente moitos menos ingresos por televisión, moitos menos ingresos federativos, moitos menos ingresos de patrocinio, bueno, antóxase cando menos complicada. Por lo tanto, a obriga que temos aquí dentro deste Concello é coidar a base. E poderíamos estar falando de deporte base, porque efectivamente mencionou no Sofía, eu tamén o tiña aquí anotado, porque nos preocupa o fútbol, pero non deixan de preocuparnos o resto de deportes. Vimos estes días o éxito dos rapaces do Carballiño, practicantes do ciclismo a nivel nacional, e estes chavales tuveron que marcharse de aquí, eran os dous integrantes do Club Ciclista Carballiño, e para progresar ante, sobre todo, a falta de instalacións, falamos de fai 3-4 anos, non falamos de fai... Tuveron que marcharse a Maceda e enrolarse no Club Ciclista Maceda, que foi onde progresaron e fixeron carreira. Tristemente, no Carballiño non temos a capacidade de ter unhas instalacións, estamos investindo cartos en cousas seguramente innecesarias, estamos gastando cartos porque eu creo que é unha das épocas, a pesares do que poida parecer, é unha das épocas de máis gasto no Concello do Carballiño, de máis gasto. Estánse gastando moitísimos cartos, miren que non digo investindo, estánse gastando, porque a maioría deles non teñen retorno. Fanse, bueno, xa entraremos despois en rogos e preguntas en cuestións como os microasfaltados e demais, pero de verdade non lles parece urxente pensar en facer un plan, como dixemos a unha de infraestructuras deportivas, pensando nos rapaces, pensando na base. Pero claro, se nin siquiera neste contexto, no que van poñer nas mans do Arenteiro na situación que está,
caótica, na bancarrota práctica total, e con moitas dificultades para respirar, con respiración asistida, se van poñer nas mans do Arenteiro a escola de fútbol con 200 nenos, claro, lóxicamente, como van pensar nun plan de infraestructuras para garantir que os rapaces poidan facer deporte no futuro e que os deportistas do Carballiño que queren emerxer, que queren evolucionar os deportes, teñen que acabar marchando en moitos casos de aquí. Insistimos, o acordo xa non nos vou repetir porque os leu Sofía, pedimos que se anule ese convenio que aparte sabemos todos que era moi dubidoso legalmente, máis que dubidoso legalmente, e así o decían os informes, onde non se aclaran moitísimas cousas, e pedimos que o Concello garanta que dende o principio non vai haber ningún problema cas escolas, ca Escola Municipal de Fútbol, e vai haber tranquilidade na temporada para que os nenos poidan facer deporte e xogar ao fútbol sin preocupacións. Nada máis. Gracias. Ben, Ten a palabra a Sofía. bueno, pois todo é normal, todo vai con normalidade, alégrome moito que haxa 170 rapaces inscritos, pero é que non lles queda outra, porque a ver onde vamos a entrenar. Quero dicir, as instalacións que hai son as que son. Como dixo antes Adolfo, o que quere practicar ciclismo que vai a entrenar a Maceda, o que quere practicar atletismo que vai a entrenar a Ourense, e así suma e sigue, pasou o tempo, pasou os días e seguimos tendo pois Espiñedo e Auceira, fútbol, e, bueno, pabellón, un poquito fútbol, dificultades para o resto de disciplinas deportivas, a veces unha de cal, unha de area, bueno, tira de aquí, tira de ali. A ver, sexamos ambiciosos. Despois, o do convenio. Ahora que falábamos do convenio, é que aquelo fora escandaloso. E lembrábame agora de que cando se firmou este convenio, aparte de subir a cuota de inscripción, porque non todo o mundo pode pagar o mesmo, cambiárase as equipacións, porque claro, había que estar guapos e guapas, entonces había que estar bonitos, e a directiva do Club Deportivo Arenteiro deulle moi igual se se podía pagar ou non a nova equipación, que partíamos de 200 euros, que había que pagar incumplindo que mínimo teñen que estar un tempo determinado. Entonces, nós o que queremos é que sexa prioritario a situación dos nenos e nenas. O resto, pois, desexamoslle moita sorte, pero, bueno, como club privado que é, pois, como ben decía o señor Fernández, nós non nos vamos poder meter, porque, bueno, non lle vamos ir pedir as contas a amigo, pero si a escola é municipal, sí, a corporación hai que darlle contas. Entón, o millor, esas cousiñas compénsannos, porque, oye, o Concello, con recursos públicos, apoia o deporte, pero ve, comproba como realmente retorna para a base, donde se están invertindo os cartos. Decía o señor Castro que o convenio hai que cumplilo. Mire, si fai o favor, lea o convenio con detenimiento, porque é así, redactouno entre Fumega e Argimiro, é así moi sinxeliño. E vostede que ten moita máis información que a min do que se fixo durante a temporada, vexa cantas cousas se incumplen do convenio, por eso pode o romper cando lle dé a gana, polo ben dos nenos e nenas, porque había que, hombre, non sei, o millor o Arenteiro ten 3 millóns de débeda, e o que poñía aquí que tiña que cumplir, pois, non sei, falaba do videomarcador. Cantas veces funcionou o videomarcador en Arenteiro? Por decir algo anecdótico e gracioso, porque isto é para chorar. Pois nada, preocúpense da base e deixen os clubs privados que disfruten dos éxitos. Gracias. Ahora estamos todos en contra do Arenteiro porque vai mal. É o que estou vendo, porque eso, pois non, desde o Concello vamos a intentar axudar o Arenteiro no que podamos. Non vamos a asumir a débeda, xa digo, pero vamos a intentar que siga funcionando. Desde o principio, repito, temos comunicación coa directiva e lle dimos a posibilidade que o Concello collera a base en todo momento, de acordo con eles. Eles dixeron que se facían cargo. Falaron con todos os adestradores que estaban o ano pasado e a maioría van a seguir. Penso, polo que me presentaron, que
os mimbres que están presentados son vos. O papel aguanta todo. Hai que ver logo se vai para diante ou non vai. Hai que estar vixiantes con isto que presentan. Pois sí, eu son o primeiro que en todo momento estuve mirando pola base do Arenteiro, porque me parece moi importante, porque son moitos nenos, non porque sea fútbol, sino porque é un deporte. Interésame a base do balonmán, interésame a base do fútbol sala, interésame a base do ciclismo. O ciclismo, hai xente que é moi boa, os dous que me dicen van a chegar a nivel internacional. E para salir, para chegar a algo, ten que sair de Carballiño. É como se un rapaz no Arenteiro, pois para chegar a algo mellor ten que ir a Madrid ou ten que ir a Barcelona. Pois sí, é unha pena, pero é así. Intentamos axudar o que podemos a todo o mundo, orgullosos de que a xente millore. Pero Carballiño non pode manter todas as escolas a nivel nacional. Oxalá poidéramos, oxalá tivéramos capacidade de nenos e de infraestructuras. Pero a mesmo temos, e temos que mellorar moito, son o primeiro que o digo, para iso me metí en política, para mellorar sobre todo o que é o deporte. Podelle parecer ben ou mal, podo facelo ben ou mal, pero intento facelo ben. E con isto nada máis. Seguiremos vixiantes co Arenteiro en todo momento para que a escola siga funcionando. Nós vamos a votar en contra porque a nulidade do convenio eu intentei non ler varias veces en todo momento, leíno varias veces e non, perdón, intentei non ler, non, leíno varias veces e non vin por ahora ningún incumplimento que me dice Sofía. Eu non vin ninguna causa de incumplimento por ahora. No momento que haxa tomaremos decisións. Moitas gracias. Bueno, para rematar, hai que recordar unha cosa, que eu creo que hai que ter os pés na terra. Non se pode falar, e nós nos alegramos, dende logo, que sempre rapaces e rapazas do Carballiño estén na élite do deporte. Está claro que hai nalgúns eidos deportivos nos que a mellor hai que ter mobilidade, igual que outros veñen ás veces aquí. Ainda hai pouco, pois tiñamos que felicitamos desde aquí ao clube ao Xinasio Madocuán, o clube de xinasio, que ten a 5 mundialistas, polo menos de kickboxing, e, dende logo, pois eso é a elite do deporte, pero non podemos aspirar, nin as escolas deportivas efectivamente están para crear deportistas de elite, senón para dar un servizo a unha sociedade que o demanda cada vez máis, e, dende logo, que eu penso que o número de usuarios que hai nas escolas deportivas do Carballiño invita a que o modelo funciona ben sempre, tendo en conta posibles melloras que seguro que se hai que facer, e seguramente pois tamén que o Galla tuveran unha maior financiación e, dende logo, pois mellorar nos espazos. Se está a traballar nos espazos deportivos para a súa ampliación e a mellora, ano a ano se ven facendo, e, dende logo, tamén se traballa cos clubes para colaborar naquelas necesidades que van tendo. Eu penso que o Carballiño goza de boa saúde deportiva, non se pode dicir porque se vayan 2 rapaces a un clube de Maceda, cuestionar todo o entramado, dende logo todo o traballo que se fan dende os colectivos deportivos da vila. Igual que tamén quero recordar que o modelo de trasladar as escolas municipais a clubes que son privados é un proceso que se está a dar en casi todas as cidades, en casi todas as vilas de Galicia e de España. Eu penso que é un proceso natural. Outra cousa é que, debido á relevancia que podan ter, pois, den logo, o Concello pode apostar en momentos puntuais ante situacións de perigo. Polo tanto, pois nós, dende aquí, desexarlle éxito a todas as escolas deportivas. Hoxe toca falar do fútbol base, das escolas deportivas do fútbol base do Arenteiro, desexarlle éxito, tamén desexarlle éxito ao Clube Deportivo Arenteiro en senior, onde sabemos tamén que van participar bastantes rapaces da canteira, algo que nos alegramos, e tamén, aproveitando que falamos de fútbol, tamén o Sporting Carballiño, que sexa un novo ano de éxito. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Para rematar, ten un minuto, Adolfo. Os seus desexos son de agradecer, pero a maiores deso vostedes, como responsables do Concello, teñen que facilitar moitas outras cousas, vale? Porque os vos desexos, aunque vostedes pensen que non témolos todos, deben facilitar instalacións, deben facilitar garantías, deben facilitar seguridade, deben facilitar moitas cousas que non están facilitando dende fai anos. Chámame a atención eso da mobilidade, o eufemismo, tal. O sea, Maceda pode ter esas instalacións, ese equipo, pero Carballiño non.
Bueno, pois, que vamos decir? Miren, non vou entrar a debatir sobre a situación xa interna do Arenteiro, non, realmente, co directiva como tal, polo que eu sei, non hai. Hai unha persoa que exerce de presidente, que non é do Carballiño, que agardemos que teña moita sorte, e que estará facendo seguro todo o que pode para sacar o club adiante. Pero a situación, dende logo, de estabilidade, moi pouca. Entre outras cousas, por exemplo, podo decidir que a esta hora, a 30 de xullo, de agora, acabo de miralo, na páxina da Federación non hai ninguén inscrito, non hai ningún xogador inscrito no Arenteiro, supoño que serán inscribindo ao longo destes días porque o domingo hai partido. Entonces, bueno, eso non dá sensación de tranquilidade nin de estabilidade. Pero, bueno, serán cousas internas do clube. Tamén lle podo decir que da débeda total que hai, por exemplo, 20.000 euros, non sei se sabe, son de equipacións, moitas delas da base. Por lo tanto, claro que afecta a base. Esa por último, e remato con esta frase, que me chama moito a atención. Non? Na moción anterior falábamos do pulpo e vostedes decidiron que hai que cambiálo todo porque hai moito perigo. En esta moción estamos advertindo de que hai unha situación moi complicada cunha entidade que debe 3 millóns de euros a que vostedes lle van poñer na man o fútbol, o deporte dos nosos nenos durante o vindeiro ano e non hai que cambiar nada, non hai perigo ningún. É moi curioso a súa percepción do perigo e de onde hai que intervir e onde non hai que intervir. A verdade é que é moi chamativa. Agardemos non ter razón como case sempre e agardemos que no mes de decembro ou xaneiro non estemos aquí falando de que ao final cumplíronse os presaxios, que por desgracia neste caso nin sequera son malos. O sentido común indica que hai que preocuparse. Nada máis. Gracias. Gracias. Votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda desestimada a moción de Espacio Común. Vamos ao seguinte punto. Dame un segundo, Pepe, por favor, que o levo eu, pero teño que levar un segundo. Esperamos por ti. Sí. Vale, gracias. Seguimos. Tenemos a pleno un asunto de urgencia, expediente 5.628-2026, modificación de crédito, gastos de inversión, subvención e gasto de mantemento. Primeiro de todo, comentar, antes de votar a urgencia, que traemos a pleno para que se poda invertir a modificación de crédito canto antes no Carballiño, pois uns cartos que temos aí de remanente, pois intentar que se podan gastar. Por eso se trae esta urgencia a pleno. Esta modificación xa veo a pleno, pero unha serie de alegacións e damos resposta a esa serie de alegacións. Votación da urgencia.
Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale. Queda aprobada a urxencia da moción. Por iso, pois traemos, xa vos conto o que traemos a pleno. E unha vez que levamos a pleno a modificación de crédito a primeira do ano 2026, pois estuvo un tempo información pública, hubo unha serie de alegacións, admitíronse a trámite estas alegacións. Por esta proposta de acordo pleno presentamos desestimar as seguintes alegacións presentadas por motivos que expresa o informe de intervención. Veñen aquí unha serie de motivos. Por último, de segundo, aprobar definitivamente o expediente de modificación de créditos baixo a modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito, de acordo con detalles que presentamos no seu momento. Pois, calquer dúbida que queres presentar ou das alegacións que eso, pois podemos falar delo. Ten a palabra Sofía. Non, en este caso, creo que as alegacións, o ponente o que as presenta e o que as defende, como son nosas, pois empezaremos nós, se lle parece ben, alcalde. Que é o normal, Non temos problema, pero non ten lógica que fale Sofía antes de que nos as expoñamos. Dame igual. Por como se fixo sempre, non é por... A mí dame igual. Non expoñerías vos, pero o que as presentas terás que expoñer, sempre se fixo así. Claro. Ten máis lógica. Non trouxestes as alegacións por urxencia? Sí, pero pasa unha cousa. As alegacións poden ser, en este caso, son de Adolfo Nogueira, en concreto, non? Bueno, son do Grupo Municipal de Espazo Común. Bueno, pero pode ser de calquer persoa en concreto. Vale, por non hai eso problema, seguimos. fala tú. No, pero sigue Adolfo. A mí tamén, a mí tamén. Vamos a pelear por Adolfo, tes a palabra. Adolfo, tes a palabra. Sí, de verdad que da igual. Bueno, primeiro, decir que, non deixa de ser sorprendente, estas alegacións foron registradas o luns ás 9:00 da noite, creo lembrar. O mércores á mañán recibimos un WhatsApp por parte da Secretaría do Concello de que xa estaban incluídas cos informes correspondentes na orde do día do pleno. A verdade é que resolver en 24 horas unhas alegacións denota ter as ideas moi claras, denota saber moi ben o que fai falta e o que non fai falta neste Concello. Non fai falta que se debatan na comisión, non fai falta que se dictaminen, por suposto. Non hai tempo para elaborar uns orzamentos, non hai tempo para facer un montón de medidas, pérdense moitas subvencións por ir fora de plazo, pero sí que hubo tempo en 24 horas de decidir que estas alegacións que presentamos non eran a capítulo. Vou primeiro ler as alegacións. A primeira son moi sinxelas. A primeira, pedimos unha partida para o cumprimento da sentenza dos EPIs do Grupo Municipal de Emerxencias, dos traxes que necesitan. Pedimos que se amplíe a partida de emerxencia social que se está deixando de utilizar, pedimos que se amplíe a partida para axudas para libros de texto, pedimos que se amplíe e se faga a partida para a elaboración do inventario municipal, pedimos que se habilite unha partida para a ampliación de Espiñedo, falando de instalacións deportivas, e pedimos que se habilite unha partida para o ranxo das inundacións do túnel que comunica a Rúa Testeiro ca Avenida 25 de Xullo. E, por último, pedimos unha partida para a Casa da Xuventude. Presentamos tamén de onde creemos que se poden retirar estas partidas. A partida de 40.000 euros que se destina ao Parque Municipal, seguimos pensando que se debería consensuar. Estamos demostrando constantemente que se están tomando medidas unilaterais, decisións persoais nun parque que debería ser de todos e do que todos deberíamos ter dereito a opinar, pero, bueno, está claro que ese non é o seu modelo. Pedimos que se retiren das partidas de aluguer de material, iluminación, sons e outros, e de actuacións e espectáculos, de 25.000 euros máis dos que xa había, se acomodan para que se poidan seguir dilapidando. Pedimos que, precisamente, eses 15.000 euros que hai para actividades da xuventude, que non sabemos moi ben cales son, se destinen xa a habilitar un edificio, a buscar unha solución para a fábrica do papel, para a Casa da Xuventude, e o Museo do Papel pedimos que se lle retiren os 30.000 euros que van a maiores
Non hai mes no que non aparezcan partidas de 6, de 10.000, de 20.000, de 30.000 euros para a fábrica do papel, para o Museo do Papel, e creemos que iso ten que deterse xa esa sangría, porque se están verquendo cartos ali sin absoluto control. Estas son as nosas propostas. Entonces topámonos, xa me ver o tempo, os minutiños, bueno, pois topámonos que se nos botan abaixo e se nos fai, como digo, en apenas 24 horas completas, o sea, nunha mañá o técnico, que claro, evidentemente non está, porque como vostedes deciden que técnicos veñen e que técnicos non, cando en teoría temos os plenos a mañá para que estuveran os técnicos, e eu nos primeiros 12 anos que estuve aquí, o interventor sempre formou, a interventora sempre formou parte dos plenos. Esta moda de que o interventor non este pasa ahora porque temos un interventor igual que temos un alcalde, que a veces está, a veces non está, a veces é un, a veces é outro interventor. Un concello da entidade do Carballiño non poden ter un interventor que só veña os venres. Eso para empezar. Eso é unha barbaridade, se mire por onde se mire. É a figura, a secretaria é a máxima figura legal do Concello, o interventor é a máxima figura da xestión económica do Concello no apartado técnico, e, polo tanto, o Concello ten que buscar outra fórmula. Pero é que realmente os argumentos utilizados nos que vostedes basean en rexeitar estas alegacións son ridículos. Son ridículos. Sinto dicir yo así, o interventor, porque eu teño por un profesional, pero eu creo que se está despistando de certas cousas. Como pode decir que se rexeitan, entre outras cousas, porque son propostas políticas? Pero, entón, nós que temos que facer? Que propostas temos que facer? Astrofísicas? Ou que temos, sí, filosóficas? Que propostas temos que facer? Pero é que, claro, nós alegamos a un documento que presentan vostedes que parte dunha proposta do alcalde, que é quen di, vamos lle dar 40.000 euros a fulanito, ou a esta área, vamos lle dar 40.000 a esta, vamos lle dar 20.000 a esta. É unha proposta política. E ele informa que nós non, que se deben botar abaixo porque facemos unha contraproposta. Home, mire, é de verdad que me sinto que non este aquí Luís e eu comentar a ele en persoa, tamén hai ter ocasión de falar con Óscar e con Dani, porque realmente a min si me interesa a súa opinión, pero nun contexto moito máis acertado que o que intentaron facer hoxe. Pero miren, o que non pode facer o interventor municipal é, cando el propón nos seus informes todos os anos de avaliación da situación económica do Concello, decir que é imprescindible facer o inventario municipal de bens, e cando o espazo común leva a proposta de que se poñan cartos para facer ese obrigado legalmente inventario municipal, que nos diga que iso que non, que é unha proposta política. É un pouco ridículo, hai que pedirlle coherencia tamén aos técnicos. Gracias, Adolfo. Tes logo 3 minutos máis. Sigo despois, non te preocupes. Ten a palabra Sofía. Ben, moitas grazas. Bueno, eu vou a repetir o que xa repetín cando veo a modificación. De feito, a primeira pregunta dos rogos, ou sea, das preguntas, seguimos sin orzamentos, señores, e dixeron, estamos en ello, pero seguimos sin orzamentos. Entón, claro, seguimos sen orzamentos porque non hai consenso, porque non hai capacidade de diálogo, porque non hai capacidade de traballo, porque a cousa está como está, según vostedes está normalizada, pero claro, seguimos sen espazos para mocidade, seguimos sin o centro de día, seguimos sin programas amplos de conciliación que den respostas ás necesidades de todos, seguimos tendo carencias nas infraestructuras deportivas cada día máis, e podo seguir así 1, 2, 3, 4 horas. Que pasa? Cando lees os informes, é que claro, que che diga, o sea, que un informe diga, que porque pasa sempre, non só nestas alegacións, que un informe diga que se desestiman porque teñen carácter político, hombre, todos os que estamos aquí somos políticos. E vostedes, claro, o tema o tema técnico é, se quitas 110, o sea, e pos 140, pois claro, está desequilibrado, non vale. No, pero sempre as alegacións sempre se fan para que todo cuadre. Entón, claro, o tema político, pois claro que político. O problema teñeno vostedes, que non son capaces de sentarse ca corporación, ca veciñanza, cas asociacións, para elaborar os orzamentos do Concello do Carballiño, porque os cartos son dos veciños e veciñas do Carballiño. Isto non é de hoxe, esta música, que para vostedes é música celestial, repítese todos os anos cos orzamentos. Vostedes non teñen un proxecto de futuro para o Carballiño, porque senón, para desenvolver un proxecto de futuro para o Carballiño, o primeiro que hai que ter claro é
que partida económica necesito para desenvolver ese proxecto en fases como que irades. Entón, bueno, pois agora temos estas alegacións, claro, teremos estas e moitas máis, pero realmente si queredes transformación e si queredes proxectos ambiciosos, tendes que poñer en riba da mesa os orzamentos e tendes que poñer en riba da mesa a financiación externa que se consigue, porque cos orzamentos solo do Concello do Carballiño non se dá feito. Entonces, hombre, sinceramente, isto, claro, di Adolfo, que foi moi metereno por urxencia en 24 horas, hombre, para facer copia e pega, como a sempre, o traballo que fai a oposición, as aportacións que fai a oposición sempre son as mismas. Ou como concelleiro non tes dereito, porque temos que ser veciños, pero se eres veciño, no, que tamén eres concelleiro, e o carácter político, bueno, eu penso que a veciñanza do Carballiño o que quere son proxectos executados, non promesas e baches e microasfaltados que o único que fan é manchar os coches, porque hoxe pola mañá, válgame Dios. Bueno, en fin, nada, a ver se melloran un pouco e no próximo pleno temos os orzamentos en riba da mesa, consensuados ca corporación e cas asociacións de veciños. Gracias. De ilusións tamén se vive. Bueno, que queres? Na proposta de acordo plenario que traemos hoxe a pleno, admitir o que decíamos e tramitar admitir a trámite e desestimar as seguintes alegacións presentadas polos motivos que expresan no informe de intervención. O informe de intervención dice que el non se mete nestas alegacións políticas, pero nós xa presentamos no seu momento e aprobamos a modificación de suplemento de crédito para unha serie de partidas. Non queremos modificalas, porque xa as presentamos no seu momento, consensuámolas. Me parece moi ben que presenten ustedes algunha modificación e algunha alegación para cambiar esas partidas, pero nós desde o primeiro momento xa tomamos a decisión política de gastar eses cartos neso. Traémoslo por urxencia porque son 700.000 euros que se poden gastar canto antes millor, para intentar mellorar algo o que son, pois van, desde reposición de vías públicas, mantemento de xardíns, inversións no parque municipal, adquisición de mobiliario urbano, reparación de edificios como a biblioteca, actividades para a xuventude, inversión, reposición ao funcionamento operativo de servicios, mobiliario de biblioteca, aluguer de material de iluminación e outros, actuacións e espectáculos, comisión de festas de setembro, actividades deportivas, mantemento de infraestructuras, aportación do plan estratégico, mantemento de infraestructuras viais, infraestructuras rurais e parque etnográfico. Pois para nós eses cartos que se van a aumentar neses orzamentos parece moi importante. Por iso falamos dunha decisión política, sí, a decisión política de manter eses cartos nesas partidas é nosa, e por iso o interventor non toma esa decisión. O único que dice que é unha decisión que temos que tomar no pleno. Por iso ven a votación e penso que vai seguir o trámite o expediente de modificación de crédito. A única alegación que podría cumplir os requisitos desta alegación é a que é necesario incrementar os gastos para dar cumprimento a unha serie de sentencias do xulgado en relación con proporcionar EPIs a varios traballadores municipales. Consultado co concelleiro responsable deste informe verbalmente a esta intervención, que no expediente 6027-2026 xa se tramitou un contrato menor para a adquisición dos citados EPIs e que, por tanto, non sería necesaria esta modificación de crédito porque a contratación xa está en trámite. É a única alegación que verdadeiramente non é política. Por iso, lle respostamos como lle respostamos. E con isto nada máis. Moitas gracias. Bueno, pois sobre a modificación xa se debatiu
en plenos anteriores, penso que quedou xa bastante clara a necesidade da súa aprobación. Agora se presenta unha serie de alegacións, non sabemos se con intención real de buscar unha mellora desta modificación ou simplemente retrasala. Dito isto, vamos a falar, unha vez que le explicou un poquinho en que consistía esta modificación, vamos a falar das partidas que aquí vostedes propoñen para sustituílas. Aquí ven unha partida que vostedes queren retirar de 40.000 euros para o parque, que é unha intervención necesaria na zona do paseo do río, do lado da primeira ponte que hai, ali onde está o aparcamento, algo que nós consideramos necesario. Tamén vostedes veñen e falan de que os 10.000 euros que se achegan a partir da lugar de material de iluminación son, se outros, din que é absolutamente disparatada, cando se esgota e cando non chega a nada, cando os costes nos últimos 15 anos que se leva mantido se levan multiplicado. E despois, o máis curioso tamén é que vostedes tamén falan aquí de outra partida que nunca lle gustou, que é a de actuacións e espectáculos, na que se chegan 15.000 euros, que xa se lle explicou, que é por unha beira que era para a celebración do Festival de Grupos Locais, que non lle gusta e que queren retirala. Se se retirara e non viñera a este pleno, pois nin o grupo Señor Dítaca podría actuar, nin o grupo Cervan, nin Marta e Sergio Tanús, nin Mino, nin Susi Q, nin os Escadelos, nin Five Pipers, nin Alexandre Cabanellas Trío podría participar na súa vila. Debido a que vostedes, que xa se lle explicou que estos cartos eran para isto, vostedes non queren, porque antes estos cartos viñan dun plan de xuventude que estaban incluídos dentro dos cartos que achegaba a Diputación, e agora, ao eliminarse esa partida, se está facendo cun esforzo propio do Concello de Carballiño, e para eso había esta partida. Ademais, tamén lle quero recordar que tamén actuacións en espectáculos, que segue sendo a mesma partida que hai 3 anos, pero sigue sendo menos que hai 7, porque se baixou a partida de actuacións e espectáculos que a vostedes nunca lle gustaron, pois tamén teño que dicir que as contratacións ao mellor subiron un 70% os costes. Co cal, siguen vostedes afirmando de que o argumento é idéntico que o anterior, cando o anterior argumento era que era absolutamente disparatada. E para vostedes isto é absolutamente disparatado. Vale. E despois, a outra partida que falan é a do parque etnográfico, que efectivamente se achegan 30.000 euros porque xa entendemos que é a partida definitiva para a súa posta en marcha, que a vostedes tampouco lles interesa que se poña en marcha, porque xa o sabemos, co cal non lles gusta que veña esta partida e que nós consideramos totalmente necesario. Nesta primeira intervención, nada máis. Gracias. Ten a palabra Adolfo. Mirade, é moi difícil non alterarse, porque é que hai que escoitar cousas e hai que escoitar argumentos. Bueno, en primeiro lugar, as explicacións de Pepe sobre o informe de intervención eu non son capaz de acabar de entendelas. Pero se entendín medio ben, dixo vostede que, bueno, que o interventor que non se metía, que decía que son unha decisión súa, se aceptan, se non se aceptan e tal. Non é realmente así, porque o interventor di que se debe aceptar e que non. Pero o peor é que aquí hai un documento firmado por vostede, como alcalde A, B, C ou Z ou que sexa, que di, á vista do informe de intervención, propoñemos desestimar as alegacións. O sea, non ten nada que ver co que acaba de dicir vostede. Vostede di, non, o interventor non se mete, di que é cousa nosa. Ah, vale, e agora colle e di, non, pero como di o interventor que desestime, eu desestimo. Ah, moi ben, eso denota que está todo moi traballado e moi estudiado. Bueno, se non son capaces de facer cousas en meses, como van ser en 24 horas. En calquera caso, preocúpame, xa digo, que os técnicos deste Concello, que son os que deberían manter o nivel, se contaxen da mediocridade do grupo de goberno. Pero, bueno, eso xa é unha cousa que iremos vendo. É unha opinión, podo ter unha opinión, non sei por que lles molesta tanto que opinemos, que pensemos diferente a vostedes. Todos os que non están de acordo con vostedes son idiotas, ou son corruptos, ou son vellos, ou son... Poden respetar que haxe xente que teña outra opinión diferente. E calar un pouco cando están falando outros, porque fártanse de criticarnos a nós, fártanse de tal, e eu estou ca matraca de Radio Macuto todo o tempo enfrente, todo o tempo. E non sei se saben que se escoita na televisión moitas veces, e incluso as cousas que se din. En calquera caso, hai dúas cousas cas que me quedo, Diego, de por que explicastes, mira, esta é unha proposta que facedes vos, collestes o diñeiro que había na caixa de aforro de remanente e repartístelo máis ou menos a pachas. Quedaron fora Alberto e Silvia por díscolos, supoño, por medio díscolos ou por un pouquiño díscolos, e os demais repartistes casi a pachas.
porque é casualidade, non? Entonces, bueno, os argumentos, lóxicamente, é unha decisión que tomades vos, que os técnicos avalan, ou que os técnicos vos din que sí, e tirades para adiante, e nós, pois sí, como ben recalcastes moitas veces, non estamos aí, non decidimos, porque vos decidistes xuntar, entonces ao xuntarvos sodes un transformer. Xuntades vos moitos, entonces parece que sodes unha grande cousa, pero realmente non é a realidade. E despois, Diego, a túa capacidade para a demagoxia é brutal. Tú crees que eu presento unhas alegacións aquí para que, por exemplo, o meu irmán ou o meu colega mío non toquen no Carballiño? Realmente crees que é eso? Sí. Bueno, pero claro, sabes a diferencia? O que ti non contas, que nós decimos que non se lle engadan 10.000 euros a partida de aluguer de material son outros porque xa tiña 30.000 de base. Xa tiñas 30.000 e metíchelle 10.000 máis. Non é que non queiramos que haxa. E como repartes ti os cartos desa partida, xa causa túa, que habería moito que falar, de como se reparten eses cartos. E actuacións e espectáculos, o que se lle meten 15.000 xa tiña 39.000. Co cal nesa partida ti tes 54.000, que eso omitíchelo, Eso omitíchelo. Entonces, mira, que toquen eses grupos con eses 39.000 que xa tiñas, que sobra, e montarlles un palco cojonudo como a da Panorama, e se cadra tes que mirar de non traer outras cousas ou non financiar outras actividades que si estás financiando e outras vontades que ao mellor se están alterando con esas partidas. E xa, o da partida definitiva para o parque etnográfico pareceu o máis maravilloso. O sea, que nós non queremos que abra o parque etnográfico. Leva 10 anos e non o dades aberto. E somos nós os que non queremos. Home, eu levo preguntando en todos os plenos dos últimos 6 ou 7 anos cando abre o parque etnográfico. Xa me dixo Fumega, pa a primavera, no 2018, ou 19. E dixo, no, po ano, agora vai. E nós non somos os que queremos. No, vos non sodes capaces de abrilo. E seguides enterrando cartos dos veciños ali. Esa é a realidade. Por eso propuñamos, entre outras cousas, se remato, Pepe, esta alegación, que, bueno, pois non estades de acordo, perfecto, pois votade en contra e unha vez máis. Vale, ten a palabra Sofía. Que abra o parque etnográfico. Estou cojonante. Eu sigolles facendo a mesma pregunta. Por que non están en riba os orzamentos? Porque só facemos as modificacións para o que nos interesa? Digo eu, porque eso de decir alegremente que, non sei, que se está en contra de todo, non. Estás en contra de facer as cousas a dedo. Como, por exemplo, as subvencións de cultura, señor Fernández. O señor Castro non lle vou decir nada porque son de concorrencia competitiva, pero sigo dicindo mesmo, o mundo ao revés. O mundo ao revés. Pero, bueno, vostede, dentro do seu relato, que o ten moi interiorizado, todo va bien, atiendo a mis amigos e todo fantástico e maravilloso. E invirten moito en servicios sociais, porque estánme dicindo que ocupamos, somos os penúltimos da lista en inversión por habitante. Non sei, claro, o mellor si traemos os orzamentos, o mellor si nos desfacemos das competencias que non nos son propias ou conseguimos o 100% da financiación ou un largo ringuileiro de peticións que, hombre, o Partido Popular leva un pouco menos gobernando, ainda que lle regalaran a alcaldía ahora, pero vostedes, a ver, 2015, sí. 2015, algo poderían ter mellorado, máis que nada para que a oposición non tuvera que repetir unha e outra vez os mesmos discursos, porque claro, seguimos na mesma dinámica, todo va bien, facemos así un relatorio de no Carballiño hai, e usted, señora García, veo todo negro e non quere nada positivo para o Carballiño e non hai que nos saque daí, porque eu vexo como siguen co mesmo relato, e nós damoslle, traemos aquí a situación que nos traslada a veciñanza, facémoslle propostas, se non queren, pois non podemos facer outra cousa. Ala, a traballar para os orzamentos. Moitas gracias. Os orzamentos, conto que este ano vanse presentar e os do ano que ven tamén. No, a este ritmo tendes que presentar os do 27 porque é en outubro. Bueno, cumplindo o 27 seguro que se presenta, o 26 conto que tamén. Cumplindo a legalidade. Pois, con estas premisas, seguimos coa proposta de acordo plenario, porque estamos, como sempre, tenemos unha cousa a pleno e empezamos a falar de outras cousas que nos interesan. Para nós é moi importante pois, ese trouxo en 24 horas, porque, senón, hasta o seguinte pleno ou faríamos un extraordinario ou hasta o pleno de setiembre non se podía aprobar
non se podía aprobar e non se podrían dispoñer destes cartos para facer milloras no Carballiño, que son moi importantes, porque son todas unhos cartos que van para obras e para diferentes, pois o que contei antes, que son, penso que importantes para que se gasten canto antes e se millore os servicios e as infraestructuras do Concello do Carballiño. Que poden estar de acordo ou non, que podían ser noutras partidas ou nas que nos mandamos, neste caso, pois pode ser que non estén de acordo, pero xa se votou en pleno, xa se trouxeron esta modificación de crédito anteriormente e pensamos que é unha boa modificación de crédito para intentar que crezca Carballiño. Moitas gracias. Bueno, rápidamente, tres cousas. Unha, os 39.000 euros que fala vostede de cultura, como a vostede sempre lle gusta, pensan que me van a atacar, xa lle digo que entre Nadal e Entroido prácticamente se van os seus cartos. O Entroido simplemente son 20 e pico mil euros. Por eso fai falta chegar máis cartos, por eso nós temos un compromiso para que todos os grupos do Carballiño poidan tocar e por eso veñen estes 15.000 euros que xa lle expliquei no anterior pleno. Vostede o que pode facer é retirar agora estas alegacións e dicir que retiran e xa está, non hai que votalas, que sería o debido. Eso unha. Dúas, do parque tamén se lle dixo que esta chega iba a ser a última chega para poder abrir o parque ao público. Co cal nos entendemos que é necesario e por eso tamén non vamos a aceptar dende logo a modificación. Xa para rematar, como non vamos ter máis intervencións, vostede dixo antes que nós decidimos que técnicos veñen e calos non. Eu penso que agardo, o que pasa é que sei que según vayan chegando as eleccións isto vai ir en aumento. Vemos como vai en aumento os ataques persoais, vemos como vai en aumento todo na rúa, os memes que fan por internet e tamén vemos o comportamento doxe. Que veña o xefe da policía, que veña o xefe de bombeiros a expoñer os plans de seguridade, os informes de seguridade que eles fixeron para a festa do pulpo e que non podan falar. Isto xa é o último que se podía permitir. Polo tanto, estou falando do que me corresponde a min, do que pasou aquí e do que viu todo o Carballiño, é do que vostede está facendo agora porque vostede é incapaz de respetar e cando non lle interesa quere cortar a palabra. Hai que aprender, mire, eu respeto cando fala. Sí, é que levaban 10 minutos con vostedes berrando. Nada máis, o mismo que está pasando agora. Simplemente quero... O que pasou viron os veciños, que se escoitou perfectamente. E agardo que según isto vai máis para diante, se vai acentuar, pero dende logo, eu creo que os veciños teñen que tomar boa nota do que está a acontecer e dende logo de que estas actitudes non favorecen nada. Primeiro, na transparencia para que os veciños e veciñas coñezan cal é a realidade e cal foi a motivación do cambio e dende logo tamén que nos podan escoitar o resto porque se non nos deixan falar. Isto non pode continuar desta maneira. Nada máis e moitas gracias. Votación. Podo pechar, non, Pepe? Non, como propoñente non podo pechar. Non é poñente usted, o poñente... Non somos os propoñentes das alegacións, vale. Votación das alegacións, votos a favor da proposta de desestimar, votos en contra. Nos a favor, en contra non votaste vos. Da desestimación. Vale. Nos votamos a favor da proposta de desestimación. Correcto, sí. E nos en contra da desestimación. Abstencións, unha abstención. Queda aprobada a moción de urgencia. Vale, seguimos con dación de contas e de decretos do 16 do 6 ao 26 do 6. Por último, rogos e preguntas, ten a palabra Sofía. Grazas. Teño unha pregunta nova. Fago agora ou ao final? Cando queiras. Vale. A páxina oficial da Festa do Pulpo é festadopulpodocarballino.com. Pois non sei. Fago esa pregunta polo seguinte, porque si esa é eu teño constancia de que esa é a páxina oficial. Podedes ver, de fai 4 anos non se fixo nada na páxina. O sea, podemos ver o programa do 2022 e é unha condición para a internacionalidade. Digo eu que, porque
non nos beneficia nada. Pois non, a verdad que non che podo decir porque non teño Pois constancia. a foto é do cartel de fai 4 anos. Vale, pois intentarás arranxar, se é así. Seguimos. A 30 de xullo, o Concello do Carballiño, bueno, que seguimos sin orzamentos. Canto antes os presentedes, como decías antes, en agosto non vai haber pleno, setembro ou 31 de outubro deberíanse presentar para aprobalos antes do 31 de decembro. Quero dicir, os do 26 creo que xa non vos vai dar tempo, pero bueno, veremos a ver que... A intención é que vayan para adiante. Bueno, que actuación se está levando a cabo actualmente no Parque Municipal e cal é a finalidade dese peche das obras ou traballos que se están executando? É un parque canino, hai unha actuación ali para vallar o parque e meter unha serie de xogos para os animales. Ben, tras o peche da estación de autobuses e aquelas vallas provisionales, o Concello habilitou as paradas diante do auditorio e agora, polo que vin, esa vai ser a solución definitiva do... Non. Nos o que queremos, seguimos dicindo, é unha verdadeira estación intermodal, que é o que perseguimos. Eso é unha parada que nos pediron os usuarios porque hai moita xente que vai adiante do auditorio ali. No pleno anterior a esta pregunta do estado de abandono dos xardíns do Conservatorio Municipal, que lles preguntaba cando tiñan previsto acometer as actuacións necesarias para o seu mantemento e posta en condicións axeitadas, respostáronme que esa semana. Pasou un mes e ainda está sin facer. Pois foi o que me comentaron, antes de que empece o curso van a estar arranxado como non pode ser de outra forma. Ben, en que fase se atopa actualmente a elaboración do Plan de Mobilidade Urbana Sostible e que actuacións se levaron a cabo ata o momento? Está en fase de elaboración, fíxose aquí un concurso de ideas que veu xente, houve en todos os concellos que fan este plan de mobilidade urbana sostible, fixeron unha xornada en cada concello, pois invitando a todos os grupos políticos, a asociacións, para que tiran as súas ideas e poder montar por este plan de mobilidade que o fai unha empresa privada pagada por fondos europeos. Vale, tendo en conta que as cámaras de videovigilanza da Alameda foron instaladas co objetivo de mellorar a seguridade, podedes confirmar que están plenamente operativas? Sí. Sí. Sí, xa a policía ten disponibilidade para ver as cámaras. Vale, en que situación se atopa o proxecto do Parque Empresarial? Algún avance? Pois está en fase de evaluación do proxecto, nos pedimos información á Xunta e nos dicen que dicen en breve, pero imagino en agosto non creo que salga nada. Conto que en setembro, outubro este xa elaborado o proxecto. O previo que era o anterior. Vale. Nos plenos anteriores preguntaba como estaba a situación do tema da Casa Sindical, decíades que era complicado o tema, pero claro, a mocidade continúa sin un espazo de encontro e participación. Tendes previsto adoptar algunha outra solución para que se poida dispoñer, para que a mocidade poida dispoñer dese espazo? Dese espazo en concreto da Casa Sindical? Non, dese espazo para a mocidade, non ali, porque según comentástedes que había serias dificultades para... Sí, hai serias. En eso, pois vai, a verdad que non sei se se leva a cabo, nosa idea é seguir traballando para conseguir ese espacio porque nos parece moi interesante e aparte dentro de pouco está en estado de abandono porque está medio ruinoso xa. Temos varias líneas abertas, sobre todo para rapaces, como intentar que abran os centros educativos os fines de semana para que poidan disfrutar os rapaces. Estamos viendo de ter algún seguro, algunha forma para que podan disfrutar de instalacións deportivas que hai dentro. A parte de abrir a biblioteca que ahora se abre 24 horas, zonas de estudio, intentar que abra o máximo posible. E co tempo, pois, pero eso a moi longo plazo, terá o que ahora mismo o centro de saúde, pero bueno, eso dentro de moitos anos que non ten sentido falar ahora disso. Sí, sí. Vale. Temos data xa co Conselleiro de Sanidade? Non. Vale.
Seguimos solicitando e non dan data ahora mismo. Ahora no Brao tampouco creo que non la dan. Ben, bueno, pois sigo pedindo que se incrementen as horas do servicio de axuda no fogar, co objetivo de prestar o máximo de atención posible ás persoas usuarias e reducir a lista de agarda. Pido que se realicen inspeccións periódicas e de seguridade nos parques infantiles do municipio co fin de garantizar o seu óptimo estado para uso e desfrute seguro por parte dos nenos e nenas. Pido que, bueno, axilicen ou presionen un pouco máis as administracións competentes para reforzar as medidas de seguridade na Nacional 541 o seu paso polo Carballiño, así como para mellorar con carácter urxente os accesos peonís e a iluminación nas contornas do pabillón Paco Chao, da residencia do Cornuval e do centro comarcal. Pido tamén que o Goberno municipal adopte as medidas necesarias para mellorar a frecuencia e eficacia da recollida do lixo, así como o mantemento, limpeza e reposición dos colectores en todo o termo municipal. Eu penso que agora, rúa sí e rúa tamén, pois porque pola dinámica da vila os contenedores están desbordados e a imaxen que damos e os cheiros, bueno, pois se hai que recoller máis veces o lixo, pois terán o que recoller. Tamén pido que con carácter urxente, ou xa non sei como pedilo, que se mellore a seguridade en todos os pasos de peóns do Concello, e sobre todo daqueles que presentan un estado máis deteriorado para garantir un tránsito seguro para a cidadanía. Eu preguntei aquí unha vez se o Concello do Carballiño só tiña orzamento para habilitar a iluminación dun paso de peóns na avenida 25 de Xullo. Dixéronme todos convencidos, non, estamos en eso e vamos a seguir. Seguimos con ese única e exclusivamente. Home, por Dios, que en calquer concello hai unha farola o sea, no PAU indica que hai un paso de peóns de forma luminosa para velo ben e mellorar a seguridade. E, bueno, dentro destes rogos, remato de que, por favor, dunha vez por todas, pois adopten unha solución definitiva para os problemas de funcionamento dos semáforos dos 4 camiños, e así garantan a seguridade dos peóns e dos vehículos e eviten ese risco de circulación. Eu non podo entender, pero non eu, a veciñanza do Carballiño non pode entender como é posible que o Concello do Carballiño non sexa capaz de cambiar unhos semáforos. É que é inconcebible, pero é o que temos. E xa por último, vou a rematar co seguinte. O 21 de abril de 2026 solicitei os informes que avalaban o traslado dos rapaces do IES ao CEMUS. Eu sei que lles molesta que faga esta pregunta, este rogo, esta súplica, ou que lles exixa isto. Se vostedes nos trasladaran os informes todos, como agora nos deron os dos técnicos, eu non lles facía esta pregunta, pero que a día de hoxe seguimos sin ver os informes. Entón, eu agradeceríalle que canto antes nos facilitaran os informes. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra Adolfo. Bueno, vamos alá logo. En primeiro lugar, pedimos que se respeten as datas dos órganos colexiados de setembro, pero a data que deberían ser as comisións é o 17. Entonces, valoren canto antes as alternativas, por favor, non agarden aos últimos 15 días. Miraremoslo en xunta de portavoces, falaremos. Sí, pero xunta de portavoces non temos ata o 10 de setembro, Pepe. Plantexade antes unha alternativa. Vale. Ben, parece ser que xa se puxaron en marcha as cámaras de control do tráfico na Alameda, pero de momento non se nota moito. Siguen entrando coches a caño libre. Non sei cales son as medidas que se van a tomar unha vez que as cámaras funcionan, porque para gravalos e emitir un programa de coches na televisión non facía falta tanto camiño. Bueno, a quen lle teño que pedir, por favor, os informes das empresas de recadación dende o ano 19 que os estamos pedindo? Con quen teño que falar? Porque digo en todos os plenos, sí, xa está, xa che damos, o 19 está, o 20 está, eu non vin ningún. Coa tesoureira. Coa tesoureira, vale, este nova, vale. Entón falo coa tesoureira. Bueno, a ver se desta vai.
Vamos a ver, pedimos que arranxen a beirarrúa da estrada de Ribadavia. Pola marxe dereita, baixando, está desastrosa, e se engadimos que do outro lado, entre o Petrile, a Solineira e demás, non hai, e que hai casas con cristais rotos ao pé da rúa, igual facía falta un informe da policía sobre a seguridade desta zona. Vale. Síguenos dicindo os veciños que ninguén se presentou por ali para falar con eles do problema da auga que se filtra dende a canle que vai paralela á vía na rúa Bos Aires e que lles entra para os garaxes. Ninguén falou con eles dende fai moitos meses que vimos traendo a pleno esta cuestión. A pregunta dos baches. Bueno, vimos que estes días se seguiu cos microasfaltados, pero vostede comentara no pleno anterior que se ia facer unha nova capa onde xa se fixera ese asfaltado. De momento non vimos que se fixera. E pregúntanos tamén os veciños que vai pasar coa importante manta de area que se lle bota por riba porque iso vai acabar todo nos sumidoiros. Eso é bacheado, non é microasfaltado. Non é? Microasfaltado. Pero a empresa que está facendo foi que se contratara o microasfaltado. Pero tamén tiña bacheado. Ah, son dúas cousas diferentes. E son as mesmas rúas que iban no microasfaltado, non? Non, non. Non? Hai máis rúas de bacheado que de microasfaltado. Vale. Uf. Habrá que facer outra modificación de crédito. Bueno, igual tamén fai falta un informe da Policía Local sobre o problema do vandalismo e a falla de seguridade na zona de Flores. Sigo escoitando o rumor do mar. A verdade que no Bravo é moi bonito escoitar o rumor do mar. Ás veces é máis agradable e ás veces menos, pero... Temos queixas pola falla de accesibilidade ao cementerio. Tamén supón un problema tamén de seguridade, non sei se hai un informe da policía ou non, a falla de luz na rúa principal e na rúa Bos Aires, onde se eliminaron as farolas e non se repuxeron. Tamén hai un problema que pode afectar a seguridade no túnel da Estrada do Irixo, onde non hai iluminación e a limpeza tamén brilla pola súa ausencia. Os veciños da rúa Puerto Rico tamén se queixan de varios problemas, a falla de sinalización da caída do fondo da rúa, a limpeza, o desplazamento dos contedores e a falla de iluminación. Igual tamén hai un problema aquí. E os veciños da rúa Colombia tamén se queixan dos mesmos motivos, ao fin e ao cabo son dúas rúas unidas. Os veciños da rúa Río Sil siguen preguntando que pasa ali, se nadie lle vai a arranxar o problema do mobiliario que está desfeito, o problema da maleza, etcétera, etcétera. Hai un problema grave de seguridade, e isto non nos estou inventando hoxe, isto levamos moito tempo falando das mesmas cousas, entón non é agora decir que tal. O punto crítico da Nacional 541, un dos tramos de estrada máis perigosos da rede viaria española que pasa polo medio do Carballiño nunha zona moi transitada por peóns, sigue sin arranxarse o problema de seguridade. Viría ben un informe da policía. O do inventario municipal de Benxa non yo vou comentar porque é unha coña marinera. Acaban de votar en contra, despois de votar 3 veces a moción de facelo, acaban de votar en contra en habilitar unha partida para elo. Prazas de solicitude de persoas con mobilidade reducida tanto na rúa Cuba como no barrio da Uceira. A xente que as pide xeralmente porque as necesita, xeralmente por eso. Co cal é algo que se debería resolver pronto. Seguimos tendo un problema endémico de falla de persoal no centro de saúde, agravado agora no verán, porque hai máis xente e menos profesionais. Tamén nos piden os veciños daquele entorno que se arranxe a área de lecer dos 4 camiños, onde se puxo a famosa marquesina que non ia custar nada e despois custou pasta. Pois ali. Se miran por detrás, está todo perdido. Pedimos que acometan a limpeza dos sumidoiros con auga a presión para evitar cheiros e inundacións. Os veciños piden o arranxo da marquesiña de Buedes, que polas fotos que tiñamos aí atrás estaba incluso perigosa, con cristais rotos e demais. Outra cuestión de seguridade que debería preocuparse por ela seriamente a policía é o problema dos patinetes que circulan por zoas peonís e por beiras rúas. Xa vai de varias veces que casi hai unha desgracia, non agardemos a que pase. Pídennos que se limpe a maleza da rúa Principado de Asturias. Non tuve ocasión de falar que a veciña últimamente, pero no lugar de Arcos, no número 23, hai unha casa a que lle rebordan as arquetas do saneamento cada pouco, desde unha obra que fixo este concello. Sabían varios de vostedes do tema, gustaríame saber, isto pregunto yo porque xa retiro, se foron por ali e lle deron solución. Está feito un proxecto e conto que se faga canto antes. Vale, pois entonces voulle trasladar isto á veciña, supoño que xa lle trasladarían vostedes, de momento agardamos, perfecto. Igual toca ir resolvendo a situación da empresa de recadación que leva 4 anos en precario e cobra o mesmo cando xa non leva o padrón do lixo. En Toscaña de Arriba, na rúa Carballo, hai unha finca privada na que operarios do Concello verqueron escombro dunha obra municipal hai xa 5 anos, o cal xa era moi cuestionable. Dende entón, os veciños sofren problemas de todo tipo ante a falla de limpeza, inundacións e demais. Por favor,
poña esas pilas con este problema. Vale, en Vilar de Veiga hai unha pista que arranxou o Concello non hai tanto tempo e que está a fundir, nos transmiten os veciños. Os veciños da Rúa Ourense queixanse da falla de desbroce do que era a finca onde está a nave de Fenosa, que antes era de Fenosa, que xa non é, e as adxacentes. Agora hai unha nova propiedade, polo que parece non se limpou. Agardo que ninguén se enfade pola pregunta, pero sería bo arranxar a barandiña e as farolas da Ponte de Toscaña. É unha zona transitada e a verdade é que non ofrece o mellor dos aspectos. E pedimoslle tamén que arranxen o problema da presión de auga na saída de Arcos Carapol. Os veciños daquela zona teñen moitos problemas de presión de auga. Vale, imos cas preguntas, así xa nos saltamos o monólogo. O edificio da estación do tren que se comprometeron moitas veces a habilitar, de feito o Concello gastou cartos ali para facer unha oficina e demais, cando se vai a poder utilizar? Para que a xente non teña que estar agardando ali fora o sol e a chuvia naquela intermodal. Pois o que buscamos é que se arranxe canto antes. Dentro das negociacións que temos con Mobilidade da Xunta, pois nos dixeron que estaban en tramitación con Adif e con carreteras, e o que nós queremos é que se arranxe canto antes e poder ter verdadeiramente unha intermodal aí, a ver se fai algo a Xunta nese caso. Bueno, levo a pregunta do túnel da Fuchela, pero xa votaron en contra da alegación que propuñamos para que se habilitara a partida, co cal xa está respostada. Canto é o importe total reservado na conta 413 por este Concello a causa da licenza maldada, da licenza de obra maldada da estación de lavado da Rúa Ourense? Pois o que solicitaron 360.000 euros. 360.000 euros é o que reclaman, ainda non se sabe se hai que pagalos ou non, non? Non, o sea, o que fai o Concello é ter os cartos reservados por si houbera calquer... Pero entón a reclamación patrimonial dos afectados é de 360.000 euros. Sí. Salen nos caro nos estas cousas. Bueno, non quere decir que... Non, xa estou dicindo que non quere decir que se vayan a pagar, pero bueno... Ti podes pedir o que queiras. Libres de todo non imos salir, eso xa yo digo. Sí, é que isto xa o escoitei cando foi do tanatorio. Obtiveron resposta ás alegacións da liña de alta tensión, saben se eso está parado, se vai adiante? Non sei nada deso. Nin eu, nin creo que nadie, pois non saliu ningún... Eso teria que sair en un boletín oficial e non temos coñecemento de nada. Vale, seguimos insistindo no tema da praza de mobilidade reducida na Alameda, non a poñan na mesma Alameda, pero no entorno. Seguimos preguntando polo asfaltado do resto da parcelación Maneiro. Xa lle digo, xa estuvemos ali e ahora mismo, para este ano, non está presupuestado. Temos un proxecto para ampliación, pero este ano non está presupuestado. Inda que se fagan os orzamentos de 2026? Ahora mismo non está. Vale. Despois non se podo decir. Vale, xa preguntou Sofía pola ampliación do parque empresarial. Será que non queremos nós que se faga tamén? Como a fábrica do papel. Home, nós espero que sí. Neste ano que ven non. Como todo o que vostedes non son capaces de facer, é culpa nosa. Despois de quedar con moitas dúbidas dende que trouxeron a pleno o seu plan, a ampliación de Espiñedo, tamén rexeitaron a partida, nada. A ampliación de Espiñedo está en tramitación administrativa, está co urbanismo da Xunta, é unha partida. Non podemos invertir en sitios que ainda non están consolidados. Claro, pero a previsión está ben tela. Bueno, xa falaremos un día do tempo que leva a facer as cousas aquí e o tempo que leva noutros sitios. Deso xa falaremos outro día. Hoxe si me pode dicir cantas reclamacións patrimoniais, un número exacto. Ten agora mesmo este Concello por caídas de veciños, porque vimos nos decretos que ainda se ven de pagar 12 agora mesmo. Non está mal. 12 persoas que caeron e denunciaron ao Concello. Non está nada mal. Caeron ou calquer tropezaron ou calquer cousa e peñen, non quere decir un accidente, calquer cousa, pois hai 12 ahora mismo. Sí, non son poucas. Xa nos poden decir quen foi o concelleira que acordou cambiar as farolas de forxa que había no balneario por as que se puxeron? Xa lle dixen varias veces, o grupo de goberno foi o que... Non, pero Pepe, non vale, porque ten que iniciar un concelleiro, a proposta ten que ter asinatura dunha persoa. Levo 6 meses preguntando por isto. É unha cousa que estamos de acordo en cambiar. Pero por que non o queredes decir? Estades de acordo, pero alguén non tuvo que firmar, alguén tuvo que facer a proposta. Non sei que firmou, a verdad. Non sei por que non o queredes decir, se é algo que estades tan orgullosos de todo o que facedes. Porque parece que é todo en contra de alguén. Non, estamos todos de acordo en cambiar. Non. A ver, eu estou pedindo saber quen asinou un documento público que inicia unha inversión, un gasto público. Non estou pedindo saber a vida de nadie, A mí importame a vosa vida, fora daqui importame nada, cero, absolutamente. Agora, si me importa quen decide onde se gastan os cartos públicos. Por favor, céntrese na pregunta.
Sí, Pepe, pero levo facendo esta pregunta 6 meses e non me contestas. E paso chas con antelación, supostamente, para que me respostes. Bueno, entonces decías que os orzamentos do 2026, que decías? Que conto que se fan este ano. Este ano. Pero non hai un pleno ata setembro, ata finais de setembro, non? Pode haber algún extraordinario. Vale. Non sei, sablo ti, pode haber moitas cousas. Vale, Ordinarios non. No, digo porque dixestes antes dixestes que había que resolver as alegacións porque ata finais de setembro. Ordinarios non vai haber ningún. Extraordinario non sei. Pode pasar calquer cousa. Vale. Bueno. Teño aquí unha pregunta dos recibos do lixo. E a min seguenme dicindo os veciños que a moitos lle chegaron recibos con recargo sen telo recibido antes. Sen ter recibido o primeiro recibo xa lle chegou un recibo con recargo. E agora tamén nos trasladan que, efectivamente, xa o dixerades estáse cumplindo, que a todo o mundo lle está chegando un recibo único de 80 euros, incluso no rural. Sí? O recibo único de todo ano que se pode... Pero por que se fixo en 4 pagos o ano pasado? Repito, o ano pasado acordouse así, a xente pode pedir que se haga parcialmente ou, senón, vai a entrar E a quen, perdón, que é unha cousa que lle interesa aos veciños, a quen lle teñen que pedir? A Diputación. Teñen que desplazarse a Ourense? No, creo que telemáticamente na sede electrónica da Diputación pode... Bueno, a sede electrónica, moitos veciños meus non nos vexo na sede electrónica, pero bueno. Mirade de habilitar unha maneira de axudarles en todo caso. Hai un rexistro, un portelo único que se chama, que poden vir aquí e solicitas a través do rexistro. Aquí sei de algúns que viñeron e levaron unha lista de 20 e pico teléfonos para falar. Bueno, no, igual non. Eso por favor, Adolfo, non me digan que non foi, é dicir... Non me digan que non foi. Cada pregunta non é unha moción para... Non, home, non, pero se hai cousas que contestades que traen outras preguntas, pois os veciños queren saber como teñen que facer. Estou che dicindo. Por eso, Pepe, a Diputación. Da miña pregunta? E se non hai un registro no portelo único. Se ti me contestas e non oigo voces por detrás, malmetendo ou soltando cousas que non veñen ao caso, non teño que dicir nada. Ti contestáchesme, perfecto, aí acabou. Eu iba a seguir ca seguinte. O que pasa que aquí, non sei quen é o que está nervioso. Eu non, dende logo. Bueno, esta xa non a vou facer, porque esta teño curiosidade por ver outra documentación. O de que imos pedir a información relacionada coa situación de incapacidade permanente absoluta de Fumega xa non hai nin que dicilo, porque a vostedes queren facer ver que é algo persoal, pero volvo lles decir, por moito que o queiran vestir como queiran, eu a Paco de Sexo ainda estuve con el outro día, o mellor do mundo. Non vas facer a pregunta e poste a falar dela. Pero, Pepe, é que aquí falastes. Primeiro dixestes que solicitaredes un informe ao INS, despois que non. Aquí dixestes que... Por favor, Adolfo, preguntas e respostas. Non son mocións que podemos... Saber e ganar. Vouche chamar Jordi Hurtado. Saber e ganar. Mire, vemos nos decretos a contratación dunha empresa por 5.300 euros para a xustificación da axuda do PERTE da auga. Esta contratación fixos o 29 de xuño, cando, según pensamos, o prazo remataba o 30 de xuño. Ten explicación? Perdón, é que esta é nova, non? Sí, claro, estas son as novas que salen dos decretos. Estos son cousas que se viron nos decretos. Repíteme. Pois, o 29 de xuño contratastes por 5.300 euros unha empresa, unha consultora, para a xustificación da axuda, non sei se de todo, dunha parte do PERTE da auga. Contratouse o 29 de xuño e, supostamente, o prazo, se non hubo unha prórroga... Teño que miralo, non che podes que sin preguntar. É que é moi chamativo os siguientes... Que sea así, se lle pagara unha empresa 5.300 euros por un día de traballo para xustificar todo o que se fixo durante meses. Pero, bueno, no vindeiro pleno, se non temos información antes, volvemos a preguntar. Non teño... Estáse a facer unha obra pública en Mesego do Cabo, unha especie de plazoleta ou algo se está facendo. A pregunta é, cederon os veciños propietarios os terreos? Pois non sei, ahora mismo non se pode. No vindeiro pleno... Todas as obras que se fan desde este Concello fanse o sea, é de supoñer, pero como hai imposible. Como hai veciños que teñen dúbidas, a nosa obriga é traer aquí a pregunta. Pois aquí, se non hai un visto bo... Un visto bo asinado, entendemos, documentado. Que os terrenos son de competencia municipal, non se pode facer nada. En terreno privado... Entonces, por ahora, ainda non facemos nada. Todo o que se está facendo ali está asinado que os propietarios cederon o terreo. Perfecto. Como esa con calquer obra. Hai unha equivocación, pero eu conto que está totalmente... Pero insisto, como volvemos ao mismo, vos tomades as preguntas como algo personal. No. Os veciños pregúntanos, nos traémolas. Tú dis que está todo perfecto. Xa está. Digo que todas as obras ten que levar... É o normal. Hai dous problemas co semáforo do cruce. Un xa cho comentei un día que nos topamos na rúa, Pepe, hai moi pouco tempo dende que se pon
en vermello para os peatóns, dende que está en intermitente o muñeco verde, ata que poden pasar os coches. Hai moi pouquiño tempo. Deberías aumentar o lapso, porque a veces... E despois, últimamente, non sei se está arranxado, non soaba. Diante o Ernesto, dices. Sí, o cruce, é o cruce de toda a vida. razón. Bueno, pois o de soar hai xente que, bueno, eso, tamén, xa non quero entrar máis, de seguridade ou non de seguridade. Bueno, nos veciños do barrio da Uceira pídenos atención á maleza e á limpeza. Hai árbores que se meten directamente polas ventanas. Xa se desbrozou a poda deses árboles, xa estuvemos ali, hai algún árbol que se mete casi directamente na ventana, e xa lle dixemos que vaise facer a poda de urgencia, pero o bon sería facelo en outro período que non este período vegetativo o árbore, cando estuvera sin folla. Ben, trasladaremos estes veciños que nos lo pediron. Unha pregunta, non lles parece unha perda de tempo e de cartos que se tivera que chegar ao contencioso para conceder a excepción con carácter retroactivo ás padisi do imposto do IBI cando xa se lle tiña concedido á Fundación Irmáns Prieto? Por certo, con dous informes asinados polo interventor dicindo o contrario. E houve que chegar ao contencioso para que se dixera, pois hai que aplicar o mesmo criterio aos dous. Aquí son entidades privadas e nós intentamos que todas as hai que entidades privadas pois leven o mesmo camiño e o que non queremos ser favoritismo de un e do outro lado. Mire, cando fai 4 anos ou 5 a Fundación Irmáns Prieto se lle concedeu a bonificación do IBI ou a exención con carácter retroactivo, despois as padisi non, e por eso rematou no contencioso. E o Concello a gastar cartos. Bueno, sí, aquí teño outra da fábrica de papel, que, como di Diego, nós non queremos que abra, e vostedes están moi empeñados en que abra, pero que sexa unha piscina de cartos. Este mes vai para un peche 8.000 euros en unha obra adxudicada á empresa Minero Conforex para a regeneración das Barcias e do entorno da fábrica de papel 62.000 euros. Canto está previsto gastar máis na fábrica de papel? Iso das Barcias non ten nada que ver ca fábrica de papel. Van xuntos, eu estou no lendo porque van xuntas as dúas cousas. No, pero non ten nada que ver, unha e outra non ten nada que ver. O programa no que se gastan 62.000 euros que se contratou a empresa Minero Conforex, está no decreto, di que para a regeneración das Barcias e do entorno da fábrica do papel. O entorno por fora, eso é a lavandeira, non ten nada que ver ca A lavandeira non ten que ver ca fábrica do papel? Home, sí, pero son 4 hectáreas, tamén o parque ten que ver ca fábrica de papel. Pero entonces Carballiño ten que ver ca fábrica de papel. No, pero a lavandeira, se me diz que a lavandeira ten que ver ca fábrica de papel, Pepe, apaga, vamos. Eu te digo, que a fábrica de papel ten moito que ver. Calquer cousa, pero non... No, a lavandeira sí, o resto, se me dice Espiñedo, igual xa non. Claro, a lavandeira está pegada, pero tamén está o parque. Hai moitas situacións que non son na fábrica de papel, neste caso, é no entorno, por eso son eses 62.000 euros que foron as Barcias, e a fábrica de papel, a lavandeira que se quitou o cierre e se fixeron o arranxo de camiños. Bueno, pois, ainda lle fará falta máis. Vemos que contrataron coa mesma empresa que lles leva a comunicación, Redco 3, a creación dunha páxina web por ser 1.700 euros. E despois anulárona por ir fora de tempo. Todo isto que tiña que ver co PERTE, se non lin mal. Entonces, eses cartos vanse perder, non se poden xustificar, como é o conto? Non sei ahora mismo, que son preguntas novas que me faltan. Xa, non, que sí. Constancia delas teño que ver. Entendo, preguntarei no vindeiro pleno. As novas, entendo que non as traes preparadas, non traes as outras, as traes as novas. A iluminación da Praza Maior e das luces postas na Igrexa Bella custaron 41.000 euros. Pois non pon el decreto. Se pongo o decreto, sí. Vale, pero eu quero que me confirmes, por se hai outra cousa. Cantas veces me aclaras cousas dos decretos e despois... Sí, pero non sei, ahora mismo non sei. Non sei cal é a molestia das preguntas. Non, ninguna. Se me dices antes a pregunta, podo mirala. Pepe, mandadernos os decretos os luns. Cando tú estabas na oposición pedías que chos mandaran antes, acordaste? Para poder velos con calma. Mandadernos os luns, eu non teño máis tempo de facer as cousas. Eu, vamos, só faltaría que encima tuvera que deixar o meu traballo para poder facer as preguntas a ti un mes antes. Mira, Diego, de verdad, como aproveitaches cando xa non quedaban intervencións no tema das alegacións que non tiña nada que ver para falar sobre o tema do pulpo, vou facer unha pregunta ao respecto. A ver, vou facer, o sea, que o Diego pudo falar, Diego pudo falar. Espera un momento, Diego estaba no seu turno de palabra. E eu non. Pero estás nas preguntas. Vou facer unha pregunta, cal é o problema? O que foi fora de lugar, Pepe, o que foi fora de lugar foi o del que nas alegacións a unhas modificacións de crédito onde non se falaba deso, falou do de antes. E eu estou en rogos e preguntas co cal si podo falar. Porque estaba no seu turno. Mira, as preguntas... E eu non estou no uso da palabra, Pepe. 5 preguntas por cada... Levas... Como que 5, Pepe? Non te sabes nin o ROM, temos 10. Temos 10 por cada concelleiro. Tes 5 por cada. Pero facer preguntas que nos traslada a xente falta de educación, Manolo.
facer preguntas... Non me está deixando o alcalde. Se non me interrumpira Diana, Por se estaba favor, feita. a ver, Adolfo, si seguimos así as preguntas novas, falas para o siguiente pleno como ven no ron. Non ven así no ron, Pepe, estálo inventando. É a túa Xa tuvimos esa forma discusión. Bueno, pois nada, mira, esta pregunta vou na facer noutro momento de outra maneira, pero vai quedar claro aquí, porque isto de que o voceiro do PSOE poida falar do que lle dá a gana cando lle dá a gana, é que eu en rogos e preguntas me interrumpas, porque vou facer unha pregunta que non sabes nin cal é, a verdade é que xa vos deixa ben retratadiños a vos e a vosa calidade democrática, xa cho digo. Nada, eu rematei por hoxe. Mira cante Moitas teño Manolo. gracias. Remata a sesión do pleno ordinario do mes de xullo. Vamos, hombre, ahora que me falta ¿Qué? por facer preguntas, eres un maleducado, non me jodas.